Somos Dani Cabo e Bieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estamos? Un día máis aquí, último día aquí, Bieito Baliño. Último día da tempada, outra entrevista top. Sí. Agora xa estamos totalmente adscritos ao fútbol profesional. Sí. Temos outro invitado de segunda división, Sí, de segunda división, un bello coñecido. Correcto. De non vale furar, polo tanto esta entrevista faime o doble de ilusión, porque xa falamos con el hai bastantes anos. Si, fai 5 anos ou 5 anos. 5 anos, non? Cando era pasa o tempo. Dos Somoces e dos Somozas chegou ao fútbol profesional. Hoxe está con nós o mago de Pontedeume, Bieito. Sí, señor, Luís Chacón. Que tal, Luís? Moi ben, encantado de estar aquí outra vez con vos. Que tal a viaxe? Da outra vez fora fixermos entrevista telemática. Sí. Desta volta xa medrou tanto que xa tuveches que desplazarte aquí ás nosas instalacións. Hai que facer un esforzo pequeniño e ben, viaxe cortiño. Sí, dende Pontedeume. Merece a pena. De vacacións, non, Luís? De vacacións. Disfrutando. Sí. Disfrutando un pouco, sí. Do bo tempo que fai agora en Galicia. Moi ben. Pois imos empezar polos inicios, porque nos sempre empezamos por aí. E queremos preguntarche, como recordas ti, como empezaches a xogar ao fútbol? Ti és do ano 2000. Pois contanos ti un pouco, como empezas, non é? Bueno, eu desde pequeno na miña familia gustaba moito o fútbol, eu teño un irmán maior, xogo ao fútbol. Aí sí? Sí. Sigue xogando? Non sigue xogando. É maior, é moi maior. 6 anos, máis maior que Bueno, ainda podía estar xogando un pouquiño. Onde xogou? No, xogou no Eume toda a vida, pero bueno, non lle daba mal, pero chega un momento que xa é, non? Traballo, fútbol e claro. traballo. Peor que a ti, non, supoño. Bueno, sí, non vou dicir nada. Queda entre nós. De que xogaba? De extremo dereito, ele era zurdo. Extremo dereito, zurdiño para meterse para dentro. Paliño largo. Sí. Tiña esa. Como se chama el? Fernando. Sí. Fernando Chacón. Fernando Chacón. Claro, nombre caro, ¿no? Está ben. Quen ten máis, pois quen ten máis nome de futbolista? Fer Chacón. El. Sí, Sí. Fer Chacón, a verdade que é nome de futbolista. Fer, sí, con diminutivo sempre queda mellor. Sí, Fer Chacón. A verdade que sí. E temos destes primeiros inicios temos unha pregunta de Joaquín Sete que nos pregunta: recordas algún gol no Eume en Benxamín ou pre-Benxamín? E di el que algún recordo de algún gol teu ten. Esta boa persoa foi un dos meus primeiros adestradores no Eume. Eu, como ia empezando, empezo no Eume porque, é o equipo do meu pobo e ao principio eu me tiña un campo de terra con pedras e tal. Clásico. Os nenos pequenos empezábamos no fútbol sala, un pouco aí no pabillón da Pontedeume, un pouco mezclados nenos un ano máis, un ano menos, era, es que eu creo que empecé con 4 anos. Entón, cando xa eres un pouco máis maior, con 5 ou 6, tampouco moito, xa vas ao campo, ao barro, claro. ao barro de verdade. Sí. Entón aí pois tiña eso, con Joaquín, dos meus primeiros adestradores, moi bo recordo. Eu creo que o di porque hai unha falta que está en YouTube, incluso, que debe de facer, despois pois non sei, cada 15 anos ou máis, en Benxamín ou pre-Benxamín, unha falta aí no campo de terra, facendo montañita para tirar. Oye, hai que ver eso. Eu creo que está por aí. Mira que eu antes estiven vendo puxen goles Luís Chacón, sabes, para ver así. Igual ese está no fondo de todo, no fondo de todo. Claro, tío. Sí. Eu creo que goles Luís Chacón Pontedeume. Sí, eso é. Sí, pero entón, pois, o vexo sempre que estou aquí no pobo e a verdade é que teño cariño por él e esa etapa foi moi bonita. Home, e tiñas que marcar goles como un animal, non? Luís, xa aquel momento destacabas ou non? Como recordas ti? Sí, eu a verdade é que como xogaba cos meus amigos de toda a vida da clase, era máis, pois, obviamente nesas idades o hobby, non? Que o neno faga deporte, que lle gusta. Sí que é verdade que gustábame moito e facía o ben. E sí que xa nesa época metía goles, nesas etapas típico partido, 9-6, 12-4, era así.
bueno, sí que gustaba moito xogar ali. E xogabas, imagino que xa hacia arriba, non? De atacante. Sí, eu sempre xoguei no mesmo sitio, co meu número 10 favorito, nesa zona, bueno, fútbol 7 xa era unha banda, un medio campo atacante, pero sempre na mesma posición. E gustaba o 10 porque o levaba o Kun Agüero, Reyes. Sí, bueno, con lo del Kun Agüero ten algo, pero bueno, non recordo realmente por qué. Eu creo que dende sempre era como o número que máis me gustaba, e como esa posición de atacante, pois hai os xogadores vos non sempre levan o 10, Ronaldinho, esta xente. A mí tamén me gustaba, Luis. Bueno, de pequeno era o meu favorito. Eu creo que a todos os nenos que lle gusta o fútbol. Sí, ao principio se desatacante o 10 era como o número, sí. Sí, a pesar de que agora non hai, bueno, menos Luis Chacón, que é a excepción, xa non os 10 menos Messi e tal. Aspas. Quen é o 10 do Madrid? Mbappé. Bueno, Mbappé, sí, no. Mbappé. Sí. Mellor calo, sí. Mbappé aínda lle dá ben. Non está mal. Sí. Non é malo. Da igual, pasamos. Canteiro do Racing de Ferrol. Chega despois do Eume, non sei en que con cantos anos. Sí, chega pois mira, chamada, non sei como, bueno, como fuches por ali, como foi a chamada, contanos. En Alevín de segundo ano, ao final da tempada chamoume Manel, que era o adestrador daquela, con Franca Inzos, e dixeronme se quería ir a xogar un torneo destos que se fan como de final de tempada. Creo que era en Boiro ou por aí, creo recordar. Un torneo que iba a Sporting de Gijón, equipos así. Eu nese momento a Alevín non tes ese nervio, por decirlo así, de vou mir un equipo mellor, ¿no? Estaba como cos meus amigos de toda a vida, pero bueno, sí que era unha, Racing de Ferrol, ¿no? Equipo da zona coñecido. Dixen, bueno, pois vou probar, coñezo tamén xente nova, non? Podo facer novos amigos, e os meus pais me dixeron que eles encantados, que levaban ali. Entón fui xogar ese torneo, e a verdade é que o fixe moi ben. Leveime moi ben cos compañeros, que a día de hoxe teño relación con varios deles. Entón, despois dese torneo, cheguei outra vez a Pontedeume, e díxome, bueno, se queres vir aquí. Recordo que estaba tamén nesa época o Galicia de Caranza, era como rival, por decirlo así, ¿no? do Racing de Ferrol. Era como, bueno, que podo facer? Vou ir a vou ir a outro, ¿no? Pero ao final, como eso, fixen ese torneo e fun para ali. Bueno, diría que a miña primeira etapa sería infantil de primeiro ano. Infantil de primeiro, sí, señor. E vas crecendo e sigues marcando goles, sigues destacando na canteira do Racing de Ferrol. Non sei como era daquelas, falábamos antes, estilo de xogo era dianteiro puro e duro, non era media punteando, como era o No, eu xa te digo, sempre o mesmo. Eu levo toda a vida xogando da mesma forma. Eu, se ves un vídeo meu de infantil, obviamente salvando as distancias, xogaba moi parecido ao que xogo agora, sempre pasando o balón, non, con rápido, movéndome, chegando ás zonas de remate. Sí que é verdade que tiven épocas, non, en cadete con Nacho, que era outro adestrador que tiven en Ferrol, xogaba máis de dianteiro, e aí sí que era máis ir ao gol, non, directamente. Despois, pois eso, noutras etapas era máis banda. Iba probando, porque sempre os adestradores dicían que cantas máis posicións mellor, non, para nunca se sabe no fútbol senior onde ibas xogar. E ti, hoxe en día, despois de todo isto, cal dirías que é a tua posición? Media punteando. Eu diría que media punteando. Caendo as dúas bandas, chegando ao remate, baixando a recibir, pero sempre nesa zona de interior para atacar a portería. E non sei se costou este cambio, bueno, salta a vista que igual non, pero esta diferencia de pasar o Eume ao Racing de Ferrol, non? Ao final outro sitio, máis competitividade. Sí, notase bastante, porque ao final, aínda que ti estás no equipo do teu pobo, non? Con nenos que xogan como a ti por hobby, por facer deporte, non? E despois chegas ao Racing de Ferrol, que xa no Racing de Ferrol recordo que en Alevines había Racing de Ferrol D ou E, me refero, eran. Entón, claro, ti estás no A e os do A son nenos que xa xogan con nivel, claro. Sí, claro. Entón sí que ao principio notei moito ese nivel, porque además eu considero unha persoa que ao principio un pouco reservada, ¿no? E claro, chegas a un sitio novo con nenos que ves que teñen moito nivel, pero a verdade é que gracias a que os nenos leváronse moi ben comigo desde o primeiro día, como que fun soltando e así pude xogar mellor e
Claro. E quen eran os, falabas antes, dos compañeiros, non sei quen eran os que máis destacaban, algún que chegaras e dixeras, mira, este dalle bastante ben, ou algún que nos sone, eu creo que hai bastantes, non? Sí, sobre todo, así un que me ven a mente de primeiras é Alberto Rodríguez, que está, No bueno, Mugardos. ahora está no Mugardos, sí, que xogou nos Somozas tamén. Mandoume unha mensaxe o domingo ríndose de mí. Sí, o Sí, vin. sí, aquí Pero quenteime, admito. Perdón, bueno, a ver, a veces perdón, estas cosas Galicia públicas pasan esas cosas. Era para motivalos, eu sempre Claro, sempre o digo. Bueno, cheguei, foi quizáis o primeiro que falou comigo, que cos seus pais tamén, co seu irmán, e dende ese día estiven con el todas as categorías inferiores do Racing, Sí. primeiro equipo, pretemporada xuntos. Entón, pues, a día de hoxe teño boa relación con el e diría que foi o que máis... Pois esa relación que tiñas con el boa a nivel amistade, supoño que te librou nos adestramentos de recibir paus por todos No, lados, eso é imposible. É que Eso é tipo outro duro. nivel. O mellor aínda levabas máis. Sí, é o tipo dos tipos máis duros cos que Sí, xoguei sí. na miña vida, porque era intensidade Intenso, pura, iba, bueno, a día de hoxe xoga igual. Sí. Entón iba a morte sempre, era por favor que me toque con el no equipo porque vai me dar É seguro. mítica esa, de Sí, ter sí, así sí. compañeros que dir, guau, que me toque con él adestrando, que si no, Sí. que dá pereza xogar contra eles nos adestramentos, tío. Sí, a veces. É verdad. A verdade é que sí. E vas, bueno, pasan os anos, vas crecendo na canteira do Racing de Ferrol, que tampouco é unha das canteiras máis potentes ou que está máis no foco de España, e non sei se en algún momento tuveches algunha opción de marchar, se tuveches ofertas de outros equipos. Bueno, realmente ofertas como tal nesas, no, eu pola miña parte non tiña ofertas como tal, non? Así que hai anos que quizáis, bueno, pois podes facer algún adestramento co Depor ou co Celta ou con non sei que, pero a verdade é que eu como comecei tan pronto a adestrar co primeiro equipo, eu sempre quixen estar aí no Racing porque vía que estaba preto, non, de chegar ao primeiro equipo, porque eu eso, con 15, 16 anos xa empezo a adestrar con eles. Que locura, É que é unha Cando pasada. estaba Mitchell. É que ademais chama máis a atención porque, joder, normalmente cando levas a un rapaz tan novo xa ten que ter un físico xa, non? Exacto, Desarrollado desarrollado e demais. tal, que non é o teu caso. E ti sempre fuches sabes, un rapaz fino, non? Sí. Delgado, digamos, e pero aínda así, o sea, eso fala moi ben de ti. E isto xa o falamos cando faláramos Sí. aquela vez en 2021. Sí, sí, é certo. Non sei como ti... Non sei. Sí, a ver, a primeira vez que chaman é como wow, non? Se eu estou en juvenil de primeiro ano, eu pasei de cadete, que cadete eres un neno pequeno, o sea, non, Sí, non sí, sí. tes... E claro, paso de cadetes, chogo a juvenil de primeiro ano, pois es imagínate, un mércores. Luis, chámate para ir a estredar, a adestrar con eles. Uf, cuidado. Non era un Racing de Ferrol, segunda B, Sí. pero ben, Moito potente, nivel. xogadores. Claro, ao primeiro momento chegas ali ao vestiario, eu digo, que fago? Eu non me quería nin sentar. Digo, igual me siento aquí, quito yo sitio a alguén, Sí. pero por moita sorte, a xente que estaba ali, eso, Pablo Rey, José Lumaceira, xente moi boa que desde o primeiro momento fíxome que esa timidez lóxica, non, de ser un neno estar aí se convertera en un máis. Era un máis, entón cada día quería ir a estar con eles porque pasaban moi ben e claro, a nivel futbolístico non é o mismo un juvenil ou un cadete que un primeiro equipo, non? Claro. É que son homes, e ti Sí, eres sí, sí. un neno, pero Sí, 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 literal, claro. o sea, a nivel recordas así nos adestramentos si sufrías agora de, joder, ir, bueno, o choque xa non ibas, imagino, pero Si, non vou a día de hoxe, así que hai que ser moi listo para facer eso. Eu xa levo xogando toda a vida igual. Entón, eu facía o mesmo en juvenis que en primeiro equipo, que en cadete, que en todo. Entón, eu sempre, eso, dos toques, xogar rápido, entón, claro. librábame de moitas desas. Claro. Pero, bueno, así que algunha xogada Recordas levase... algunha que che deran? Recordo que nesa etapa, se non teño aí lagunas, pero eu creo que estaba Nano... Sí, Nano Macedo. Nano Macedo, Sí, sí. Nano Macedo, claro, Mítico, era lateral un izquierdo. profesional, Extremo. pero dos maiores que eu vi na miña vida. E claro, sí que era moi boa persoa fora de campo, pero no campo era intenso e aí estaba facendo esa reconversión Ao que era lateral. extremo lateral. Sí. E claro, eu xogaba pues, eso, na banda, no, e recordo que iba como un animal. Buah. Eu chegaba ali e decía, Nano vai me dar. E tamén estaba Churre.
O mítico Aparte, Churre. dos bons bichos, O os mítico dous. Churre, rápido, ademais, pero bueno, Un pasaba a escoba e outro sí. Sí. Pero a verdade que como persoas, bueno, tiñome rido Home. moito con eles. Claro. É que xustamente ese ano chámate Mitchell, non? Para adestrar co primeiro Sí, equipo. se non recordo mal que, bueno, son tantos anos. xa que, pero eu creo que o primeiro é Mitchell porque despois chega Tena. Con Tena sí que fago pretemporada completa e Correcto. todo con el. Pero eu creo que o primeiro adestramento meu co Racing, espero non liala, era Mitchell. Moi grande, Mitchell. En primeiro ano de juvenil, non decías? Sí. Temporada 2016-2017, que aparte co juvenil estabades en Nacional e marcas 27 goles. Sí. É que Non está mal. Sí, está ben, está ben. Son boas cifras. E xogando eso, non xogaba de punta ni nada. Ainda recordo a día de hoxe o nome do que me quitou o Pichichi. Teño aí al lado, que era creo que xogou. Coñecémolo? Sí, eu creo que sí, era Fernando Lezcano. Sí, Lezcano. claro. Home, vimos este fin de vendo. Vimos Ele o domingo en Porto Novo. estaba no Pontevedra. Claro. Sí, sí, E o sí, Pontevedra claro. ese tiño un equipazo, estaba Iñaki Martínez tamén. Sí. Estaban Os Barbeito. os Barbeito, Sí. tiña moi bo equipo. E recordo que na última xornada eu levaba 27 e el levaba 25, se non me equivoco. Bo casco. Ostras. Eu non marquei e el marcou hat-trick. Que zorro, Ostras, Lezcano. mira ti. Ou algo Queres así fora. Mándalle un mensaxe a Lezcano, si queres. Eu que Bueno, sei. que quizáis grazas a que me robara eso, pues tiven esa motivación de decir, vou seguir marcando goles, ¿no? Está ben, Sí, está ben. recordo. Son cosas que quedan aí na memoria, ¿no? Temos apuntado, non? Un vieito aí o do día que marcas, non sei se Sí, sí, recordas. porque de feito, non sei se recordas, un partido que xogades ese ano contra o Ourense Club de Fútbol, que marcas un póker, 4 goles. Sí. 3-4 en Oira. En Oira. 3-4, que dades, sí, en Oira, Sí, e sí, marcas recordo. ti os 4 goles. Como foi eso? E que ese partido está en YouTube tamén. Bo. Creo recordar. Tes que en YouTube mandarnos ou algo. os Sí, a ver vídeos. se Sí, atopo. Joder. Sí, eu recordo ese partido porque ese Ourense estaba tamén Adrián Presa. Eu teño unha boa memoria neso. Pero Adrián Presa da miña edade. Claro, 3 Sí, anos. sí, claro, sí, eu sí, era claro, juvenil de juvenil último de ano. último que xogou Claro, xoguei con é el verdad. despois. Estaban ali, tiñan un moi bo equipo, pero eran todos de terceiro ano a maioría. Nos éramos de primeiro ano. Era ir a Ourense, campo complicado, no, tal. E recordo que eso era como todas me caían, Vale, goles diferentes cada un, era como outro, seguinte xogada, outro, e dixo, bueno, pues ao final 3-4. Espectacular. Terás algunha tempada onde marques outra de 27 goles? Ojalá, Ojalá esta. Ojalá esta. Buah. Son Non moitos estaría goles, mal, eh. son moitos. Son moitos goles, me cago en A verdade Dios. que sí. Esa temporada xusto é o que falabas antes. Debutas co primeiro equipo en segunda B, xustamente contra os Somozas, ademais no Manolo Candocia, xogas 6 minutos, 0-2 gañades, timos por aí apuntado, Joselu, Dani Benítez, Golazo, Armenta, Dani Benítez. Sí, Bicho, que tamén coincidiches, evidentemente, 27 de novembro de 2016. Mira se non choveu, Sí, Como sí. recordas aquel día, Luis? Pois mira, o que sí que non recordo era creo que non, porque a miña primeira convocatoria foi en Ponferrada, Ajá. non recordo mal. Ese día sí que recordo que dixen, por favor, que ni me mire o adestrador. Cando? O de Ponferrada? O de Ponferrada. Toralín, eu recordo que era o primeiro banquillo que tiña como dous asentos, un detrás de outro, Claro. de recaro desto, non? Asento de verdad. Eu estaba ali detrás e dicía, por favor, que vamos, yo Que non me vexo. estaba... E eso que nunca me había... Eu, bueno, comentaba aos meus pais, eu nunca, non son moi nervioso neso. Ese día dixe, por favor, estaba aí oculto, nin calentei, o sea, non fixe nada. Que de aí escondido. E sin embargo, pues, o día de Somozas, non sei se pola semana de adestramentos ou polo que sea, dixe, igual podo ter, tiña ganas, no? Ademais nos Somozas coñecía xente tamén, e bueno, recordo pois que o cambio foi por Bicho, curiosamente. Correcto, témolo apuntado. Curioso eso. Sí. E recordo unha anécdota graciosa tamén. Claro, eu con a cara de neno e tal, entro ao campo, banda dereita, dous pasos para entrar no campo. Sacan de banda, despexan e me pegan na cara o balón. Bo. E recordo que Tena di, bien, así espabilas. Así espabilas, chaval. E aí mi primer toque en Racing de Ferrol foi un pelotazo na cara. Buah, esa é boa, Sí, É unha boa Sí, anécdota, sí. Joder. O primeiro, claro, aparte o primeiro no fútbol senior. A túa primeira experiencia co fútbol senior foi un balonazo na cara. Sí, Pa Bueno, espabilar, al final, queda ben. Sí,
Chegas a segunda división, tampouco Sí, pasa. molaría pechar o círculo algún día e pedir que che den un pelotazo para pechar o círculo. O último día de último carreira. partido. Claro, o último día pido balonazo. Buah, un é unha pelotazo. historia. Además dun compañeiro fora. Claro. Sí, sí. buah, Saque de banda máis típico fácil. de saque volea, pois a volea pegoume a mí na nuca. Ostras. E como recordas aquel vestuario? Por exemplo, hai así algún... Eso, Dani Benítez, que falábamos antes, como era un xogador que viña de xogar en fútbol profesional boísimo, que, bueno, tuvo problemas ese que tuvo. Pero eso, como recordas o vestuario? Porque había moitísima xente que viña do fútbol profesional. Sí, bueno, en ese caso de Dani Benítez sí que impacta un pouco, ¿no? Cando chegas, porque é un xogador que as portas da selección española, ¿no? En Nos primeira cromos, división, sí, sí. nos cromos telo... Entón sí que, pero a verdade é que era unha persoa boísima e recordo que sempre falaba conmigo neste caso sendo un chaval, non? El Sí. xa tiña, non sei cantos anos tiña, pero bueno, supoño que Sería tiña mellor a súa feito, xa idade. 33 ou 30. Bueno, consellos. No, tería 30, o mellor. Sí. 29, 30, Sí. tampouco, porque... Pasoulles novo, Pasa aos 25, 26. Sí. Eu creo que sí. Pois moi ben, sobre todo diría que esa xente, sobre todo teño moi bo recordo de Adrián Armental. Oh. Adrián Armental era como, además en esa época, claro, ti subes a entrenar, eres como o comodín, ¿no? Bueno, hoxe aquí na dereita, hoxe na esquerda, entón coincidía moito con él. Un pedazo de pan desde o primeiro día comigo, apoiándome, axudándome. E despois, pois claro, Pablo Rey, José Lu, Churre, xente que era boísima conmigo de sempre, xente moi vacilona, non? Que facía moitas bromas, a min cando collo confianza gústame tamén. Temos varias de Pablo Rey. Sí, gústame tamén falar con el, con eles e teño moi bo recordo porque era xente boa, de verdade. Sí, aparte un vestuario con xerarquía, xente Sí, había xente importante. carácter, Sí, eso, Nano, importante. había moita xente, sí. Sí. E na tempada seguinte, 17-18, volve xogar en Nacional. Esta vez marcas 13, iba a decir, só 13 goles, son 13 goles en Nacional, pero sí que baixas as cifras. Por qué? O sea, foi por algo en concreto, simplemente... Non sabría, bueno, 27 son moitos, entón Son estaba ben, moitísimos, pero joder. eu recordo tamén que esa tempada xogo bastante máis na banda esquerda, porque ese ano ven un compañeiro para xogar máis de dianteiro e outros na media punta. E ese ano tamén tiñamos como o equipo de ascender, ¿no? Esa intención de ascender. Entón, bueno, tócame xogar, ascendemos, tócame xogar un pouco máis na banda e lógicamente dende banda é máis difícil, ¿no? Entón diría que un pouco eso. Tamén outros compañeros me querían máis tamén, era un pouco repartir todo. Claro. Eses 2 anos en xuvenís marcas igual ao Depor B. Sí. Nos 2 anos. Nos 2 anos de Nacional. Algo hai aí co Depor, Algo aí en Abegondo. Porque non, o sea, nesos primeiros 2 anos sí, pero despois máis adiante tamén imos falar de goles ao Depor, sí, o sea, máis goles. Era como... vas moi motivado, Luis. Sí, é que, a ver, xogar contra o Depor en categorías inferiores era como... Depor e Celta era o máis top de xogar en Galicia, non? Era... Sí. Vou xogar contra o Depor, vou a Abegondo, mellor campo da categoría. Total. Visibilidade de todo, non? Porque claro, estás xogando contra os mellores xogadores de Galicia. Entón, bueno, era como aquí teño que facelo ben, que nunca se sabe. Ti en esta época, nunca se sabe. Cando eres pequeno de equipo, eres do Depor ou... Eu nunca fun como tal dun equipo. Eu tiña eso, lógicamente o Depor, cando eu era pequeno, pois estaba en primeira división, levábame ao campo, eu fui moitas veces a Riazor. Entón, bueno, tamén o meu pai ten ese gusto polo Atlético de Madrid, entón veía moitos partidos do Atlético de Madrid. Sabe cousas. No, Como le chama teu pai? Luis Senio sabe cousas. Luis Senio sabe cousas. Pero sobre todo non diría que nunca fun dun equipo como tal forofo, por decirlo así, pero sí que gustame moito ver partidos e eso, Riazor piseino moitas veces, fon a Balaídos tamén ver partidos, bueno, vou alternando, pero sí, o Depor o vin moito de pequeno. Pero entre Depor e Celta, entón, pouco máis ao Depor, non? Sí, un pouco máis ao Depor, sí. Un pouco, non? Como é normal, que sexa, ¿no? por proximidade. Por proximidade, normal. sobre todo, e Exacto, por eso. exacto. Un tipo de Pontedeume do Celta queda tamén un pouco raro. É raro. Correcto. Tempada 2018-2019, xoga xa na división de honra xuvenil despois deste ascenso, co Racing de Ferrol, e marcas 9 goles. Temos por aquí, estaba chulo o equipo, Manu Fernández, Iñaki Leonardo, Alex del Río, Borja Pita, Sergio Otero. Como recordas aquel ano en honor? Sí, tiñamos moi bo equipo, verdade. Para ser eso, como dicides, o Racing de Ferrol ao final non é unha canteira de sacar 20 xogadores, non?
tiñamos son xogadores que xa moitos por Japita, pero estivo no Depor e ao final volveu, Iñaki tamén, Bruno Vellas. Correcto. Pero a verdade é que xogamos moi ben porque tamén esa idea que tiñamos era de xogar o balón e eso, pues tiñamos peloteiros vos. Sí. E ese ano temos que destacan goles, o sea, marcas 9 goles, pero destacamos, por exemplo, un ao Deportivo, esta vez ao Deportivo División de Honra, para empatar 2-2. Tamén vimos aí outro Oviedo que gañades 0-2, marcas tamén, o sea, na ida e na volta. Sí, co Depor os dos partidos. 5-1 Palmades en Abegondo, pero tiña que chegar o gol Sempre. de Luis Chacón. Estabas contra o Depor, había aí algo. Tiña manía, Recordas os goles estes do contra o Depor? Eu creo que en Abegondo creo que foi de penalti. Que ademais coñecía a Pablo Brea por a selección galega. Creo que neses anos, sí, desde 18 xa iba a selección galega. Recordo que en Abegondo sí que fora de penalti, pero bueno, chosca boa. Sí, a ver. Manita. Como pero, casi todos os que iban por Abegondo. Pero a verdade é que o en Ferrol non recordo os goles. 2-2. Sí, debeu estar ben ese partido. Sí, un Depor, David Rojo, Pablo Bea, si teñan bo equipo tamén. E boa tempada vosa, quedades décimos en División de Honra, que está moi ben para a primeira tempada, adestrados por Manel Fernández, que precisamente fora quen te levara, non? Para Ferrol, unha auténtica lenda ali, e temos xustamente unha pregunta de Manel Fernández que di: "Bótasme de menos?" E di un auténtico fenómeno. Sí, además teño que tomar un café con él que díxome que teñamos que quedar, que claro, como eu estou en Galicia cada moitos meses, teño que teño moi bo recordo del porque ao final é o que aposta por levarme alí. Teño de adestrador eso, eran ele Fran Caínzos casi toda a miña etapa en Ferrol, moitos anos. Entón, pois, estou agradecido e teño relación a día de hoxe con el, cos seus fillos tamén. Estou, bueno, teño bo recordo deles como del como como a súa familia e como el como adestrador e como persoa. Sí, señor. Este ano, nesta tempada 18-19, na que debutas na División de Honra Juvenil, tamén xogas co primeiro equipo, en terceira división. O equipo, creo que xa quedara primeiro, cando ti empezas a ir, pero incluso marcas un gol contra o Ribadumia. Eu acórdome dese gol. Si non me equivoco, de cabeza. Sí, eu marco, mira, eu ese ano vou moitas veces convocado co primeiro equipo, entón perdíame, a veces tiña que facer isto de xogar 45 minutos co xuvenil, claro, para ir convocado. Fui moitas veces convocado, sí. Porque aí sí que adestraba, diría que todos os días con eles, e co xuvenil baixaba igual pois o venres ou xoves e venres, algo así. Aí sí que estive nesa dinámica todo o ano. Marco primeiro, o meu primeiro gol no Racing de Ferrol é contra o Boiro en casa. Sí. Boiro, creo que é Boiro, sí. Creo que é moita casualidade. O gol 100 de Pablo Rey en Ferrol, quedamos 5-1, é o meu primeiro gol en Ferrol ese día. Pois non atopamos. Sí, que a veces é difícil esas cousas, lógicamente era terceira división tamén, pero primeiro en Boiro, e despois eso, xogamos en Ribadumia xa ascendidos. Moitos juveniles tamén. Pois mire, ti, pensamos que fora o primeiro este do Ribadumia. De cabeza a asistencia de Quique Fornos, de lateral. Ostra, tío. Eu teño Quique Fornos, que tiveches na boda esta semana. Sí. Gran tipo, Quique. O mellor tipo que hai. El colleu unha rapaza de Melide, eso é. sabe cousas tamén. Moi boa relación. Bueno, e estaba Emilio Larraz, non, de adestrador. Que tal con el? Que che dixo, por exemplo, bueno, o día do debut ou non sei que recordas daquela época? O Racing era un equipazo. Sí, dese día non, a verdade é que o Racing era a plantilla para ascender, tiña moi bo equipo. Empezamos perdendo 4-0 en Somozas, primeiro partido da etapa en terceira división. Bueno, eu, claro, o ano anterior, que era o descenso de segunda B, ese ano non fun tanto a adestrar con eles. Claro. Era a etapa era a etapa que estivo tamén Ricardo, se non recordo mal. Sí, o porteiro. Que fora porteiro, non? Sí, esa etapa final deixei de adestrar con eles bastante. E despois cando comeza Emilio sí que fago toda a pretemporada, estou todo ano con eles. Joder. E a verdade é que coincidín con el tamén este ano no Zaragoza. Cando xogamos en Zaragoza, está el adestrador porque é verdad, xusto está ese partido. Certo. Falo con el e, bueno, vos recordo porque ao final é un ano moi bonito para o Racing e para min.
E recordo con moi ben. É que incluso vas a este ano, claro, vas á fase de ascenso contra o Jaén, que acabades ascendendo. Como recordas isto? Que claro, joder, ao final ten mérito, non? Que te leven á fase tamén. Sí, O sea, o primeiro partido foi en Ferrol e estaba a Malata chea. Recordo que era a primeira vez que veía a Malata así chea, eu estaba eso, no banquillo. Era un ambiente espectacular. Un equipazo Jaén tamén. Claro, co Jaén, No, Jaén era un proxecto tamén como Racing de ascender a... Bueno, de feito quedan primeiros, ¿no? Era ese duelo de que ahora é De diferente, pero era primeiro, primeiro contra primeiro. E recordo eso, que marca Joselu na ida, 1-0, se non me Sí, equivoco. e ali 2-1 perdedes, pero E ali sirve. perdemos, pero eso, ese campo sí que era diferente, porque estaba moi lonxe da agrada do campo, e bueno, había xente, o ambiente era bueno, nos campos andaluces sí, o ambiente potente. Normalmente complicado. E recordo eso, e recordo, se non, bueno, teño aí un recordo que o gol do bueno, o gol de José Lu, que é impresionante, primeiro, pero o gol do Jaén marca o, se non me equivoco, Fran Hernández, que xoga na Kings League. Ostras. Eu cando vine a Kings League, a mí me da algo este xogador. Ostras. E aí estaba. Curioso. E recordo unha felicidade inmensa, era eso, eu 18 anos aí con esa xente celebrando moi ben. Que tal a celebración? Xa tiñas 18, podías entrar nas Sí, discotecas. pero no, creo que fomos cenar, non recordo moi ben, pero eu, bueno, tampouco nesa etapa, pues, bueno, agora non sou moi de salir de noite, entón non Retirada recordo, pronto. Sí, Porque, retirada pronto e listo. Como fora, ascenderades en Jaén? Sí. Sí, ascendemos en Jaén, fixemos eso, noite ali, con a cena e tal, eu retirada rápida, non recordo, non houve moita anécdota que poda contar desa Que noite. ti saibas, Eso, sí, os Eso é o problema. Claro, igual se preguntas en os outros veteranos lados, pues, igual fixeron das teñen súas. nas Sí, súas, sí, pero con churri polo medio. E que bueno, naquele momento, para deixar xa esa etapa juvenil e de formación, ti fuche sempre un pouco esa perla da canteira do Racing. Non sei, bueno, xogar co primeiro equipo evidentemente porque xa o fixeras, pero eras a maior perla, non? Está feo que o digas ti, pero realmente non sei quen máis andaba por aí, bueno, que había moitos, pero sí, eso, en eses anos, eso, Sergio Sergio Otero, Otero, con Ricardo sí que ia Sí. moito, e xogou incluso partidos de titular, e tivo continuidade con el. E Alberto tamén adestraba co primeiro equipo, e Iván Pérez, non sei se, bueno, xoga no Iván Pérez, Cedeira, non é de Cedeira, estivo nesa selección galega boa da miña xeración. Éramos un pouco esa xente que adestraba co primeiro equipo e tal. sí. Pero bueno, sí que é verdade que ese ano de participación eu tiven bastante, entón era así como éramos os xogadores que máis proxección tiñamos. Sí, coa selección galega que tal? Quen andaba por aí? Pois mira, eu fun 2 anos. O primeiro ano, claro, eu na selección galega sub-18 era como 17-18, non? Sí. E despois, claro, era esa... Había como un... Es que non sei como dicilo, como que había xogadores que eran dun ano máis que podían ir. Por exemplo, eu as primeiras veces que fun iba a Boedo, mítico Boedo, Jacobo Vilariño, Miguel Fernández do Celta, Martín Rafael, David Álvarez, esta xeración. Sí, que son eles son 2001, non? No, eu creo que Boedo do 99 ou 98, non sei. 99, non? Entón, claro, esa eu ia con eles que tiñan o máis. O ano seguinte eu era o maior e viñan Iker Losada, Martín Rafael, xente de, bueno, convertín con Mujaid, claro, con Sergio Carreira, tiñamos unha selección Está mal, potente, Mujaid sí. Pablo Brea, 98, sí. Mujaid o 98, creo, ¿no? Sí, o 99. bueno, por aí Por aí éramos antes. eso, e o adestrador era Secho, que selección de Secho, Claro, Secho, claro. era Mítico Secho primeiro entrenador, e Becho segundo. Sí, éramos sí, dos. clásicos, sí, sí, Veñen de sabe ascender, con Armental. Sí. Xogábamos moi ben, a verdade é que a primeira fase eu non fun, como que é o campeonato, e o segundo ano sí. Sí, señor. E como recordas o ano que fuches? Pues, o ano que fun, mira, tivemos a primeira fase en Las Palmas, de Gran Canaria. Ademais, unha viaxe Guapa. bonita, ¿no? Para ir. Sí. E recordo que, claro, era sub-16 e sub-18. Compartíamos todo o viaxe. En a sub-16 estaba Jeremai. Claro. Tamén, Claro. que despois, eso. Tiña moi bo equipo. E a sub-16 xogaba moi ben tamén. En esa primeira fase,
empatamos con Las Palmas, que xo, claro, non mirei, pero seguro que había, pues, non sei, Pedri non recordo. Creo que nos contou Damián que estaba Pedri Pedri. xogou contra eles, contra a sub-16. Exacto. Claro, cos bueno, eso es, Damián tamén estaba, Miguel Rodríguez, Sí, sí, está, cos pequenos, cos pequenos. E despois gañamos a Cantabria. Pouca cousa na tería segunda, Cantabria. sí. Pablo Torre. Non recordo, bueno, igual. No, Pablo Torre algo máis... así podría haber. Que marquei gol nese partido. Ostras. E despois a segunda fase en Castilla e León. Creo que era Castilla e León e non recordo outro. E palmaste, non sí. pasamos, sí. Empatamos un e perdimos outro ou algo así. Pero recordo moi ben. Era unha experiencia moi boa, tanto a nivel de adestramentos como de partidos como de todo. Sí, señor. E volvendo ao fútbol de clubs, este ano, bueno, eso, como decíamos, ascende o Racing de Ferrol e dase o teu salto a senior. Acabas etapa juvenil, ano 2019-2020, ano no que despois sería o COVID, e ti marchas aos Somozas cedido. Por qué? Por que decides marchar? Sí, bueno, eu fago eso toda a pretemporada. Co Racing era Racing de segunda B. Sí. Xa, bueno, igual o paso de juvenil a segunda B neste caso, pois decidiron que non tiña quizás a suficiente madurez ou o que sexa para xogar na segunda B dun equipo que pretendía facelo ben e tal. Falaron comigo que tiveron ano en terceira que podría xogar e ver como era o fútbol senior, porque a verdade é que o cambio de juvenil a fútbol senior sexa na categoría que sexa costa e notase moito, porque hai xente por aí adiante que xoga ben, que ten nivel. Entón, pois, decidimos ir aos Somozas, que quedábame cerca da casa tamén, comentaron, eso estaba Manolo García, bueno, tiñamos un equipo que coñecía algún xogador tamén, porque estaba ali Estevo, que eu xoguei con ele en Ferrol tamén de pequeno, estaba eso, Marcos Souto, Juan Martínez, sobre todo Juan Martínez, bueno, top, esos tres. Entón, pois vou por ali. Sí, 6 goliños esa tempada no debut, xogas 27 partidos, moi importante, Luis, o sea, a ti non sei, parece que non che costou demasiado o salto tampouco. Máis de 2000 minutos. Sí, moi ben. A pesar de que parou a tempada, quero decir, xogaches moitísimo. Sí, non recordo. Claro, ese ano que se para por a pandemia. Sí. De feito, porque, bueno, sí. Sí, iba de 15º cando se para a tempada. De verdade é que non tiña moi boa cousa, non sei como, o sea, tiña moi boa pinta a cousa. Sí, estábamos abaixo. A verdade é que ese ano a terceira tiña nivel. Había recordo nivel, que había equipos que, bueno, se non recordo máis, estaba Orenteiro incluso en terceira. Sí, claro. Estaban equipos así que nesa época eran potentes. Estaba Compos e estaba Arousa, Ourense Club de Fútbol. Sí, non había moito nivel. Sí, de Fran Justo e ya o Iglesias, o sea, había nivel, o Barco. Sí, había equipos vos, bueno, sin máis, eu creo que ese primeiro ano de Somozas era como, bueno, un equipo que estaba aí para a salvación. Recordo que tiñamos un grupo espectacular. Había moita mezcla, porque ese ano había andaluces, había... De feito, eu teño esa anécdota. A partido de Cádiz deste ano en segunda, veo o partido Juanito, que xoguei con el, un rapaz... Que xogaba nos Somozas ese ano. Sí, xogaba nos Somozas, e faloume, dixo, vou a, claro, despois de esos 6 anos, bueno, sempre falei con él así, algunas veces, bueno, non ter relación diaria con él, pero estiven con él. Que guai. E tíamos un grupo moi bo, así para a primeira experiencia fora da casa, estemos moi ben. Sí, vimos por aquí tamén, chamounos a atención que estaba por aí Marcos Mella, que non xogou moito, pero era o irmão de David, que tamén é, bueno, creo que ten un ano menos que a min, do 99, unha zurda espectacular, pero como recordas? Era unha cousa... Tiña unha calidade espectacular. Sí, ¿no? Eu cando cheguei ali, vi ese rapaz facía unhas cousas, un golpeo, metía uns golazos de falta e de todo, pero claro, non tiña quizáis nese momento coustoulle chegar ao nivel físico, porque chegara, non sei se tarde ou lesionado ou algo así. E a verdade é que non xogou moito, pero era un espectáculo. Sí, a ver, está no calo agora. Sí. Xogo fútbol sala tamén, que é un escándalo. Sí, pero claro, non sabía que era, bueno, claro, desa Mella non sabías tal, daquelas. Eu entereime igual fai... Ah, sí. O ano pasado. Eu xogo cos dous Mella. Sí, correcto. Sí, de feito de pequenos dicían que mellorara este. Sí, que tiña unha calidade espectacular. Correcto. Recordo esa zurda. E bueno, non sei se che costou o salto, bueno... Salta a vista tamén, que non moito, pero claro, era o que falábamos antes, non? Que vías de xuvenís, ti eras moi delgadiño, eras un chaval físicamente tampouco moi potente.
imagino que como sempre, non? Xogando como sempre, xogando rápido e para diante. Eso é. Xogando non cambiei o estilo, Claro. tes que, claro, un segundiño máis rápido, un segundo todo antes, non? Tarascadas seguro que Sí, levaches, seguro que levei, Aí- seguro que levei. Sí, porque ademais os campos pois xa son campos con xente, Claro. equipos que se xogan cousas importantes e si algunha levei seguro. Que recordas contra quen foi o primeiro gol en terceira? Co Somozas. Esa tempada. No, creo que no. Si che digo Queixo, Vilalbés? no. Pero está ben tirada. Azúa. Está ben tirada. Es que tiña un queixo aí detrás da Sí, portería. sí, sí, Arzúa. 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 2-1 na casa. Arzúa en casa. Sí. Pois non recordo. Pois eso foi, Ves, según o la dato. preferente. Pero Pode bueno, ser, pode ser. Fíjate. Eu non sei se recordas, porque claro, cando se para a Liga polo Covid, eso, iba desde 15º, tampouco estaba a cousa demasiado bollante, o Cuidado, sea, iba de cuidado. sufrir seguramente, non sei como recordas, si te acordas como era eso, que sensación tiñades dentro do Sí, vestuario. recordo que cambiamos de adestrador e ven María Hernández, que viña do Salamanca ou de por aí. Creo que non me confundo de ano. Eu, bueno, intentarei No. Non dicilo te ben. confundes. Cambia eso de Manolo García, pero tampouco eu non recordo se íbamos moi mal cando 15º. se vai Manolo García. Me refiro nese cambio de adestrador, non recordo. Pero sí que recordo que cando ven María temos aí uns partidos que sí que parece que arrancamos. De feito, o último partido que ahora recordei, eu creo que foi en Paiosaco. Ajá. Antes de parar Puede ser. o tal que gañamos, era como, bueno, un poquito de calma, ¿no? Claro. E bueno, tras esa tempada, tras o COVID, pois, bueno, seguía habendo COVID, pero a tempada 2021 cambian as cousas, chegan reforzos, bueno, decías antes Marcos Souto, pero chega Cabarcos, veñen os tres do Racing, Diego Garrido, Marcos Álvarez, Pablo Rey, que eso era tremendo, Albertito Novo, que falábamos antes, Aldán, Rojo, que tamén o mencionaches, xa estaba Nuño, Sí. había un equipazo, e ese curso conseguides metervos na fase de ascenso. Un ano de reestructuración así raro, pero gran ano, non? Recórdalo ben, non? Sí, ese ano quizáis o primeiro ano xa teño moi bons recordos de todo, e do vestiario, da xente do club. A verdade é que Somozas foi unha etapa da miña vida espectacular, a xente top. Pero ese segundo ano, claro, Pablo Rey, o que dicía, xa os coñecía, era como todo o grupo, coñecía a todo o mundo, tiñamos esa boa relación. Teño anécdotas boas porque eu non tiña carné de conducir aínda aí. Tardei en sacalo un pouco e ia no coche con Juan Martínez, con Marcos Souto, con Estevo e con Luis Nuño. O segundo ano iba Luis Nuño tamén. Íbamos os 5 porque vivía en Ferrol. Eu levame os meus pais a Ferrol e despois a Eli coñame no coche. Bueno, as historias, eso, con Juan Martín, bueno, teño así unha boa cando chega un día Marcos Souto a decir que vai facer quere facer unha empresa de sombreiros. Home. E Claro, imagínate a nosa cara cando ven ali. Quero facer, pero que vas facer? Queres mal comprar un sombreiro? O tes agora, máis famoso que todos nosotros xuntos. E vai moi ben. Sí, cos sombreiros. Cosas desas, pero bueno, teñamos eso nos viaxes de coche, claro, mil historias. E despois ese ano xogamos, bueno, xogamos moito ping-pong no vestiario tamén, uns torneos de tal, e así a que máis me gusta sempre recordar era en Somozas aí está o campo de xogar, abaixo o campo de adestrar, e hai un pabillón con piscina e tal, pero ten o pabillón de... Non sei por que un día encontramos unha pelota destas medio desinflada e vamos a dar aí dos pases no pabillón. Creo que chovía moito en Somozas e a veces entramos aí. Sí. E chegou un momento que eso de dar uns pases se convertiu en uns tiros, e os tiros convertirse en xogar, non sei como le chamades a Brilé. No, a como se chama, alemana. Sí, un alemán, tío. Algo deso. Que mítico. Claro, íbamos pues Pablo Rey, eso, Luis Nuño, Juan Martínez, xogando ese xogo Souto, David o porteiro tamén. Buah. Bueno, íamos tal. Entón, David. Chegou un momento que íbamos a adestrar e falábamos polo grupo de que hoxe, imagínate, adestramos a 6, pues chegamos ali ás 4:30. Como rapaces. Alemana. Ás 4:30, íbamos unha hora antes de entrenar. Pablo Rey xogando alemán, Sí. Tiña que ser espectáculo. Chegamos a Manuel Candocia e de tirón cambiámonos rápido e pa o pabellón, aí a pelotazos, pum, o balón por todas partes. Claro, chegaban os compañeiros e nos sudando ali, xogando a tal. Chegaba Garrido ao gimnasio sempre, de primeiro,
chegaba unha hora antes cos demais, claro, nos levamos ali ya media hora xogando a alemana. Bueno, joder. Ostras, Claro que que dis tamén, Pablo Rey, Marcos Álvarez Garrido, para ti, sendo, bueno, vindo do Racing e tal, tamén, pois esa primeira experiencia de estar todo o ano con eles, competir no campo con eles, tipo que era, hostia, non, un soño casi. Sí, ademais como xa compartir a vestiario con eles Claro, en Ferrol era como a diferencia, non, de Ferrol Somozas, eu xa estive no Somozas, e como que viñan eles, non, a xogar comigo, non, ao revés, claro. Sí. Pero nada, sempre tive moi boa relación con todos e son xente espectacular. Sí, A día de hoxe Este segundo ano dos Somozas que estabas cedido tamén polo, Sí, polo Racing, non? Sí, Por 2 anos. o mesmo fixan a pretemporada e foi o ano que, bueno, claro, despois separanse os grupos, isto de segunda B tal e O ano que baixou o Dépor a segunda B. Joder. correcto. Sí. E vos tiñades a Jairo Bello de Estrador, ascende directamente a Arenteiro e David. Bergantiños. Arenteiro, curiosamente, que despois sería o teu equipo. Arenteiro ascende contra nosotros. Correcto, exacto. Nos meten unha pana importante tamén. Sí, ali con Fran Justo Tiña un equipazo. Sí, Víctor Emil, que quería xogar Sí, con él, la- aínda non cumpliches o... É que na entrevista que fixemos contigo decíamos, un xogador que che gustaría compartir vestiario, decías Víctor Emil, porque Sí? Pues non recordaba, flipas, e aínda non se cumpriu, Non se ao cumpriu. mellor no Bueno, futuro, nunca se sabe. quen sabe. Nunca se sabe. Despois chegades a, bueno, era un ano raro, xogades unha especie de semifinais de playoff, ali no Anxo Carro contra o Polvorín, que era un equipazo, e conseguides gañar. Era un partido en xuño, 0-1, e das asistencia a Nuño. Sí. Como recordas ese, bueno, aqueles playoffs, eso? Sí, primeiro xogamos contra o Londres, pode ser. Pode ser. Non, Pode había ser, como sí. unha fase así, gañamos Correcto. Sí, en sí. Somozas e despois eso toca en Xocarro, era como un estadio de segunda división, non? Sí. Un playoff, partido importante, e a verdade é que xogamos moi ben. Ese partido xogamos moi ben. 0-1. Eso, xente con experiencia notase, non? Al final cando xogas contra un filial tamén, Sí. esa xente tipo Garrido, Pablo Rey, Marcos sabían xogar esos partidos. Fichades a Pacheco tamén ese ano. Sí, Pacheco. Que antes esquecíme de mencionalo, como non Ahora, me mencionaba no, Carlos hai que Pacheco. mencionarlo porque as risas que botei con ese home non teña sentido. Un crack. Era un espectáculo. Es que ese ano o vestiario era unha risa continua. Sí. O sea, continua. Recordo tamén que naquel, porque era un directo en Twitch cando te entrevistamos, que mencionabas o ping-pong, que Alberto Leira dixera, preguntadelle por que é tan malo e non gaña unha ao ping-pong. Es verdad, Alberto Leira Sí. coincidía con el. Sí, bueno, eso é envidia, Engano, sí. é envidia, obviamente. E os mellores ninguén pode dicir que non, éramos Pablo Rey e máis eu. Sí. Porque había momentos que os compañeros xa non xogaban solo por ver os nosos partidos. De verdad? Sí. Había nivel aí. Era unha mesa, ademais, unha mesa así. Era precisión Sí. perfecta. Sí, hai que poñela éramos ben. os Oye, mellores si que sacamos xogábamos. unha rede agora e poñémola aquí no medio da mesa. Sí. Como era o da peli, tío, de ping-pong? Que Marty peli? Supreme. Marty Supreme, non sei, non a vi. Pero sóname Marty Supreme. Peliculón. Non me sobra de nada. A ver, tampouco. Bueno, e despois esa final, non? Sí, despois a final contra o Rosa na Lomba, que perderes 2-0, Fontán e Kilia marca o segundo. Pero bueno, imagino que a temporada en xeral contento, non? Sí, moi contento. Ese partido foi duro porque empezamos moi mal o partido. Eu creo que tiñamos eso, equipo para o Arosa tiña un equipazo. Pero queríamos que podíamos gañar e tal. E empezamos o partido fatal. Es que non sei se no minuto 15 íamos xa 2-0 Sí, a cero. ou o 20. pronto, no 20. Sí, a cero, é verdade. Entón, claro, nun playoff remontar un 2-0 Moi complicado. Ademais, o Arosa defendía ben. Recordo que hai un diluvio na segunda parte espectacular, o sea, bueno, como que se deu todo para non gañar, pero sí que o ano en xeral foi moi bo e unha experiencia para min inolvidable. O teu último partido cos Somozas, Sí. porque o ano seguinte, Sí. 21-22 xa é esa volta ao Racing, agora sí, formas parte do primeiro equipo, con a competencia ese primeiro ano na parcela ofensiva moi grande. Temos apuntado José Lunazan, Dani Nieto, Alayeto, David Rodríguez, Caballé, Ever, o sea, Casi nada, sí. había nivel. Logras ter minutos, máis de 700, só 4 partidos de titular e non logras marcar, que debeu ser o único ano que non marcaches. Sí, pode ser. O ano da adaptación á primeira ref, que tal? Sí, bueno, moi ben. Fago eso, a pretempada outra vez con como os últimos 4 ou 5 anos. Un día pues chega Carlos Mouriz e dime que Esta vez sí. vou ter a oportunidade de pelexar polo menos, de estar no equipo. A verdade é que ese día estive moi contento porque era como levo moitos anos, non, pelexando aquí porque me den esta ficha e ademais na primeira ref, que non era xa Claro. Bueno, xa broma, era unha categoría importante. Sí.
Era Cristóbal o entrenador. Era Cristóbal, sí. Eso, a verdade que a pretempada que fago considero que estou moi ben, que adopto moi ben aos compañeiros tamén, grupo espectacular, toco madeira, non? Que eso siga así, pero tive moita sorte na miña carreira por agora cos vestiarios, e non era unha excepción. Claro. Entón, pois ese ano complicado, lógicamente, para mí era a primeira experiencia así sen xogar, pero bueno, coa moito apoio de esos veteranos, non? De xente que xa tiña fútbol, non? De Diego Rivas, de Alex López, de Ever, que teño moi boa relación con eles, de Quique Forna xa estaba ali, non é veterano, pero tal. Sí, era así un pouco xa veterán, a pesar da idade, non? Eso, que siga pelexando, que teño nivel, que podo xogar, e rascando aí minutiños ponemos collendo experiencia. Correcto. Quedades terceiros, xogades outro playoff así que era un playoff de ascenso, creo que era tamén medio raro, non? Que foi en Balaídos. Sí, sede tocou Galicia. Claro. Sí. Claro, era perfecto, era xogar na Malata. Nos toca, creo que era, non sei se era sorteo ou que era, e nos toca en Balaídos. Claro, era partido único, non? Era partido único contra o Nástic e nos toca en Balaídos. Que na que toca tamén que é a do Dépor en Albacete. No, eso é máis tarde, sí. Creo que Racing Santander ascende na Malata. Correcto. Ou algo así, ou xoga o partido de campións ou algo así, non sei como é. A vos eso tocou vos o Nástic e vos eliminan esa semifinal dunha forma cruel, 0-1, ti xogaches 10 minutiños, pero foi un día duro, pero a vez eu recordo que fora como motivador para o ano seguinte volver a intentalo, porque había unha chea de racinguistas en Balaídos que foi espectacular, non? Sí, un partido duro porque o Nástic era un equipo moi peleón, moi intenso, marcou primeiro e sabíamos que se ese equipo poñase por diante era moi difícil. E sí que é verdad que o que distí, que había moita xente na grada do Racing, era como conexión. Acabou o partido, era como animar, non? Como non estou decepcionado co equipo, estou contento, era como ese primeiro pasiño de decir o ano que ven eu creo que podemos pelexar por eso. Sí, así foi, non? Así foi, sí. Na temporada 2022-2023 conseguides o ascenso a segunda división. E ti ademais, a nivel no plano persoal, pois foiche mellor porque logo ter máis do doble de minutos que a temporada pasada, eres clave xogando aí desde a posición de media punta. Eso xogas tanto de titular como saindo desde o banco e revolucionando os partidos. Aquí si colles importancia no Racing, imagino que esta foi unha temporada de golpe na mesa, non, para ti? Sí, empezou dura, porque eu estou creo que 14-15 partidos en xogar, ni un minuto. Pois nós temos apuntado, creo que son 5 partidos en xogar, e despois entras na sexta xornada. Sí, temos aquí primeiras 5 xornadas que non xogas nada. Pode ser, pois recuerdo que eso. Entras na xornada 6, creo que contra o Badaxoz. Esa xornada 6, eso? Vale. Sí, tío. Bueno, pode ser, non sei. O mellor está mal, non? Bueno, pode ser. Pero sí, os primeiros minutos, ademais recordo que estaba adestrando moi ben. Sí. Moi ben. Pero claro, había moita competencia, o equipo gañaba todo. Entón, entendo que non tivera quizás esa oportunidade de sair de titular, non? Pero eu sí creía que podía ter minutos, non? Entón, pois esos compañeiros, con Pumar tamén, que teño unha relación espectacular con el. Gran lateral. Gran lateral. A nivel xogo, quizás dos xogadores cos que mellor relación tiven no campo na miña vida. Sí. Dicíame que siga, que non estivera baixo, non? Que a oportunidade ia chegar. Eso, chegou ese día de Badajoz e encima, pues, podo marcar a asistencia de Joselu, que era como los más top que había. Sí, a verdade é que sí, que se dá asistencia a Joselu non está mal. 23 aninhos tiñas aínda daquela, non? Sí. Foi un rapaz. Pero é que vas de menos a máis dunha forma totalmente exagerada, o sea, acaba sendo chave no ascenso, con goles importantes, aportas 5 ese ano. E nada, un equipo tremendo que casi o podes decir de memoria, pero estaba Manzanara, Jesús Bernal, Alex López, Ever, Carlos Vicente, que foi para min chave tamén nese ascenso, Manu Justo, David Castro. E que hai xogadores aí importantísimos. John García, David Castro, Carlos Vicente, Diego Rivas, Brais Martínez, que chegara do Bergantiños e se asentara tamén no lateral esquerdo. Non sei se había algún que te sorprendía de maneira excepcional aí naquele vestuario. Carlos Vicente. Carlos Vicente era top, era top, pero eu teño a debilidade, eso que ese ano estivo con as lesións e tal, pero Joselu era outro nivel. Que Joselu era... Joselu
que eu creo que, o sea, podría decir que é o mellor xogador co que xoguei. Eu cousas como as que lle vin a José Lu non as vin na miña vida. E xogando eso. Estou hablando que adestrei con Lucas, con Jeremai, con xente, non, que chegou a primeira división, pero o de José Lu era nas finalizacións era o que quería, coa dereita, coa esquerda, sen que bote, controlando, de chilena, de rabona, o sea, era outro nivel. É que sí que é certo que foi un xogador que estuvo casi toda a vida en segunda ben terceira, pero rechazou ofertas de segunda división, polo menos non sei se de primeira, pero de segunda rechazou varias ofertas. Estaba moi ben en segunda B tamén, eu supoño que sería... cobraría ben, pero eu recordo un ano que creo que fora o Almería cun equipo bo en segunda que o quería fichar, non quedou no Racing. Sí, no, eso era un crack. É curioso, porque nesa entrevista que fixemos hai anos decías o mismo. E pasaron 5 ou 6 anos e sigues pensando o mesmo a pesar de que compartiches con grandes futbolistas, como dis. Sí, que é, o sea, moito mérito para José Lucas. Goles importantes de Luís, temos apuntado contra o Alxeciras para dar a victoria, contra o Badaxoz tamén para levar os 3 puntos. O sea, Fuche, como viviches ti a nivel persoal ser tan importante? Estabas cumprindo un soño moi querido pola afición, da casa... Era tremendo, non? Esa segunda volta, que cando me empezo a xogar xa titular, moitos minutos e tal, vexo que eso que a xente, bueno, gustalle non que un rapaz da canteira pois teña minutos e o equipo vaya ben e compita tamén. E a verdade é que eso é como unha inxección aí de moral, non? Por decirlo así. Estou moi contento toda esa etapa, eso, os compañeiros de 10 conmigo, entón era como ir a xogar era disfrutar, non? Tiña eso, todo o esquema do equipo para min era perfecto. Eso, cando non xogaba Manzanara xogaba Les López, cando non xogaba Bernal xogaba Carlos Vicente, Jauma, o sea, era como que con todos tiña moi boa relación no campo. Claro, eso dase esos goles, non? O gol ese de Badajoz que bueno, era como o gol máis importante que marcara, porque era minuto 90. Se non gañábamos, pasábamos ao Alcorcón e quedaban 3 xornadas, era como ese gol foi moi bonito. Sí, contra o Alcorcón de feito que quedades, o sea, vos quedades primeiros, o Alcorcón segundo, un punto por debaixo, vos, solo. O día do ascenso contra o Celta B xogos 80 minutos. Non sei como recordas aquel partido, unha alegría enorme, non? Un partidazo, porque ademais, claro, o Celta B xogábase o playoff tamén, un Celta B, eso, Iker Losada, Barcia, Lautaro, non? Era nivel. Sí. Era nivel. Eu recordo, é un partido como campo cheo ata arriba, é un partido moi controlado polo mesmo que notei nos outros playoffs que xogas con xente que sabe o que é xogar esos partidos, non? Ten o control do partido, saben como levalo, non? E ao final, pois, sabes que se chegas ao final con opcións podelo levar, non? Entón, pois, chegaron esos goles que unha xogada moi típica que facíamos Carlos e eu, que era controlar entre liñas e saber que ele iba a romper o espacio, non? Entón, esa xogada estaba mallada. E despois, pois, a verdade que foi unha felicidade increíble. Celebración, que tal? Esta vez sí que se alargou máis? Ou... Sí, pero bueno. Xa 23, xa podías. Sí, ya bien, pero bueno, eu tranquilo. Son moi tranquilos en ese sentido, pero bueno, estivo ben. Algúna anécdota? Algúna anécdota? Quen se liou máis? Carlos Vicente ten pinta de auténtico liado. No. A ver, seguro que esos os máis veteranos sempre teñen esa... Pablo Reyes. Sí. No, Pablo Reyes non estaba. Bueno, claro que sí. Claro. Pero bueno, a ver, non recordo moi ben. Ever de liado. Seguro, porque Ever, sí. Él tiña moi boa relación tamén con Del Pozo, que estaba ali, con Joan. Sí. Bueno, que esos cos rapaces, pois ben. Claro. Bo ambiente. E despois, o ano seguinte... bueno, si imaginamos que isto foi un golpe bastante duro para ti, porque non sigues no Racing, non te renovan para esa temporada en segunda división e decides marchar, tens que marchar. Como foi isto? Sí, bueno, eu creo que, o sea, é unha historia que non ten moito máis, non? Non recibo esa oferta de renovación e teño que marchar. Sí que a verdade é que a primeira é un pau gordo, non? Porque levas toda a vida ali, ascendes a segunda división co teu club, non? Co teu equipo. Eu estaba moi contento e, bueno, simplemente pois por cosas que pasan, non? Que realmente non hai nada que contar, non é o fútbol, non? Entón pois non se puido dar. Pero bueno, como sempre, dar un paso máis, tomar pois a decisión de a onde ir.
ese verán, a verdade que foi un verán complicado. Sí, pero crees que se foi injusto contigo? Bueno, non sei, eu creo que non hai que darlle máis voltas, non é algo que quedou no pasado, eu prefiro cada un ten o seu camiño e o meu pois foi por esa parte e eu estou contento e Sí. E bueno, sí que é verdade que ese ano levei un pau, pero bueno, hai que levantar a cabeza. Porque ti contabas, imagino. Sí, claro. Claro. Sí. Sí, non sei, por exemplo, temos aquí que o Racing máis ou menos para a túa posición ficha ese ano a Señé e a Iker Rosada, que realmente eran dous xogadores que posiblemente tuveran máis cartel que ti, non simplemente polo feito de estar no Celta. Ti eres un chaval da canteira, sempre é moito máis fácil. Sí, non sei se eso foi a posteriori de non renovarme a min, Bueno, ou sí, se era pode ser. ou se non renovo porque fichan a eso, non sei, razón, sí. pero sí que fan un equipazo, a verdade, ese ano. Sí, que é o primeiro ano en segunda división que lles Pero van a bueno, sí. a postre eu creo que a afición pois criticou moito tamén ao Racing pola non continuidade de Chacón. Entón, lógicamente, eu creo que sí. O Racing tampouco é un equipo que saque canteiráns que vai comprar o primeiro equipo sempre. É para un que salga, pois. Bueno. Pero bueno, foi así e xa está. Pregúntanos aquí Daviescito. Si volverías ao Racing. Bueno, nunca se sabe, non creo que no fútbol pode pasar de todo, non? Eu non descarto volver a ningún lado, eu creo que teño a conciencia moi tranquila de que deixei, creo que unha boa persoa en todos lados e bueno, que nunca se sabe os camiños do fútbol, non por onde van ir, entón eu non descarto a ningún equipo. E pregunta aquí a UDC Barca, que é un club coñeces o C Barca? Sí. Equipazo, xogan membros de Non Vale Furar, xogan no C Barca. Eu teño excompañeiros e Sí. amigos que Claro. que xogan ali. Cedeira, C Barca, Sí, esa zona. perfecto. Sentimentos hacia o Racing. Queren saber os do C Barca. Que sentimentos tes hacia o Racing? Ao final é o equipo que deu a oportunidade de estar desde Alevíns hasta un primeiro equipo, non? Entón eu teño moi bo recordo tanto da xente do clube, da xente das oficinas, que dende que son un rapaz axúdanme en todo, non? En chegar a ese primeiro equipo. Entón eu só teño boas palabras, teño moi bo recordo desa etapa, amigos que quedan para toda a vida, momentos especiais como pode ser un ascenso a segunda división. Entón eu gardo moi bo recordo. Claro, que non sei se ves así un pouco como que é a túa casa futbolística, non? Un pouco, en certo modo, non sei. A ver, son 12, 14 anos. Aparte os anos moi importantes da formación. Teño 26 e media vida, non? Claro, entón, sí. moi bo recordo. Sí, señor. Temos outra de Martín _Real_Verdia que di: que valoración faz desta tempada do Racing? Afección demasiado exixente? A ver, eu, claro, nun ano de descenso de segunda división, sempre que pues a afección e incluso o clube quere aproveitar ese ano de baixar para volver a subir. Sí. Lógicamente. É complicado. Bueno, eu coñezo a Alex perfectamente e sei que fixo, eu creo que é un equipo moi bo para a categoría, xogadores, unha mezcla, non, entre xogadores contrastados e con nome, con xogadores máis xoves, e eu creo que bueno, que ás veces as tempadas non saen como un quere, é unha categoría moi difícil, que estamos falando de como se fora aquí, non, eu baixo e vou subir ao ano seguinte, non? Sí. É unha categoría que ten equipos que igual non contas e despois están aí arriba, equipos con moito presuposto, filiais, bueno, que yo diga o Depor, non? Claro, sí, claro. ao final é moi complicado, moitos equipos que É moi están... difícil, Sí. pero bueno, estou seguro de que vai facer un proxecto moi bo e que vai ir moi ben. Pois falando de Alex Vázquez, falando do home do mostacho, na temporada 2023-2024 chega ao Orenteiro despois de sair do Racing, que acababa, era recén ascendido á primeira federación, e iso chamoute o propio Alex Vázquez, que sempre dixo que foras un dos seus grandes acertos. Non me extraña. Gracias. Sí. Por que decides ir para o Carballiño? Bueno, ese verán que digo quizás foi o máis duro, no, a nivel personal, porque pasas de ascender a segunda división a quedarse en equipo. Ademais, eu, se non me equivoco, remato sub-23, que en primeira federación é importante. Ese é un problema no fútbol. É importante, pero claro, eu pensaba, bueno, paso sub-23, pero veño de ascender. Malo no? será. Entón malo será que tal, e bueno, sí que é verdade que teño aí unhas opcións que gustame moito, pero bueno, sempre pasa cando pasas ese ano de senior que, bueno, tens que esperar un pouco porque as fichas temos que cuadrar, non sei que, e ao final, pois, esas opcións se caen. Podemos saber a opción, Luis? Unha pista, polo menos. Bueno,
Eso quedou para aí. Sí. Pistiña No, pequena. non era o Depor. Se era a pregunta, non era. Non era por eso, pero bueno. No. Bueno, tiña... A Ponferradina. No, bueno, eso... Como as cosas del pasado, prefiero Nunca se sabe, ¿no? Nunca se sabe, por eso. Pero finalmente eso, chego aos últimos días de mercado e non tiña nada. O sea, non tiña nada que Claro. me O sea, que te chamara gustara a e que dixera, bueno, isto pode ser un paso importante. Entón chega un momento que a decisión ten que ser xa, acaba o mercado mañá. Fua. Entón penso e digo, a ver, que é o mellor que me pode pasar? Teño que estar en primeira ref, a facer un ano bo para o ano seguinte poder seguir medrando. E digo, pois, teño que estar cerca da casa. Unha decisión importante foi que o meu irmán levaba moitos anos traballando fora, levaba máis de 10 anos traballando entre Londres e bueno, estivo en Holanda tamén. Ese ano xusto ven para Coruña. Entón, claro, como levo 10 anos en velo, por decirlo así, non? E vou marchar agora Sí. a saber a donde, non? A donde? No, ese equipo non era o que tiña amarrado, non? Ya. No. Entón digo, pois mira, chamoume Alex, díxome que era un sitio ideal para crecer, que recén ascendido, non? Que ali iba a estar moi ben. Entón, pois ese último minuto de mercado digo, pois venga, vou para ali, estou vivindo na casa e tomo esa decisión, a verdade é que estou moi contento. É dicir, en tren vende... Unha tiradilla, esa tamén. quizáis foi a peor decisión de... Bueno, o sea, ir a Ourense. non ir a Arenteiro, obviamente. Sí. Ir en tren. Esa parte que, bueno, pagaban levo o outras cosas, que a amistade, ¿no? De Pablo Brea e de Miku, que íamos xuntos, Claro, que ao final... pero era unha paliza importante. Ai, que eso é... Sí, Con sí. Miku, Sí, Sí, con Miku. mítico, Íamos, era levantarme ás 7 da mañá para coller o tren das 8 menos cuarto, chegar puntual, chegábamos a Ourense ás, imagínate, 10, collíanos Alex Vázquez no coche, Buah. íamos a Carballiño, 10:30, a entrenar, Sí. acabar o adestramento a veces, bueno, esas con Javi Rey teño moitas, porque estamos rematando a última tarea, era Luis, Pablo, Mico, a la ducha. Para ir ao Claro, tren. teníamos que coller o tren das para ir ao 12:30, salir Alex Vázquez co coche, A toda hostia. toda leche, chegar á estación, claro, moitos días chegas, pero hai días que non. Claro. E o seguinte tren era as 2:25. Entón xa tiñas que estar 2 horas. Chegar aí ás 5 da tarde, Chegar xa. ás 5 da tarde a casa. Joder. Bueno, en ese sentido, algo que non creo que non me volvería a repetir. Tanto Vivirías en viaxe Ourense. duro, viviría en Ourense, xa está. Pero bueno, esa decisión tomas nun momento, non, que queres estar preto da familia e pero bueno, eso, teño outras cousas que Tome, outras cousas que en Espiñedo Saeste, capitán Sí. xeral, bueno, non sei se máximo goleador, 10 goles, duplicas cifras e facedes a mellor tempada da historia do polvo mecánico con eso, un equipazo tremendo que formou precisamente Ale Rei. Quedades oitavos, a nivel persoal, eu creo que tamén foi un cambio na túa vida, non? Sí, eu tomei isto como vale, quizáis pode soar como un pasiño para atrás, non? Porque ves de ascender e vas a un equipo recién ascendido, pero eu rapidamente cambio o chip, non? De decir, vale, eu teño que aproveitar isto para crecer e para axudar a esta xente que confiou en mí cando estaba aí que non tiña opcións e devolverlle pois esa confianza, non? Con fútbol. E a verdade é que o equipo que fixo Alex ten un mérito espectacular. Temos por aquí os nomes, é un claro, equipazo, é un o sea, hai equipazo. xogadores... Sí. Espectacular. Con Javi Moi ben, non? moi ben, o sea, a idea de xogo de Javi, personalmente con Javi a día de hoxe falo con el, o sea, me pareceu eso, un ano a nivel xogo, eu estaba moi cómodo, cos compañeiros, un grupo top, entón, pois eso, a nivel fútbol xogábamos moi ben. A realidade é que Sí. é que xogamos ben. equipazo, sí. Temos xogado en Carballiño, co campo con un diluvio universal, xogar un fútbol espectacular. Aura, Sí, sí. Ahora. A afición que tal? Moi ben, moi Levaste ben. ben con eles? Coñeces, Sí. recordas a... A mítica Lucita, non? Como... Non falla. Sí, Sí, pero sí, fallanos non que non falla. habemos, que íbamos antes, Sí, temos que ir un sí. día a Espiñedo e ver a Fai toda tempo. esa xente, tío. Si, no, a xente do club. Milito, Milito, un sí, crack, Milito. E Espiñado é un campo con aura, Sí, un campo... apreta pequeniño aí, Home, a mola, xente non mola. quere ir. A verdade é que a xente non quere xogar a Espiñedo. Nos notábamos no campo, era ir xogar, claro, viña Barça B.
Encontraste en Espiñetas. Aí nós estábamos como frotando as mans, en plan, estos non saben onde están. Claro. E chegou un momento que, claro, xogadores queremos de xogar de campo, me refiero, de un campo tal, Pibe, eso, Álvaro Ramón, Esquerdo, éramos todos de xogar. Sí. Claro, atopaste o campo así. E era, Daba igual. vamos a xogar igual. Aquí sí. non se... Molado. Qué guai. Hai rollo Sí. como un campo inglés. Sí. É que temos por aquí nomes a mi Manín, Miku, Cristian Santos na dianteira, despois Pibe, Tiago, Curro, Gerno Boa, Álvaro Ramón, Diego, Esquerdo, Javi Moreno, Romai. O sea, hai nomes aí para dar a tomar, Era un equipazo. Quedades octavos ao final. Sí, quedamos aí a un pasiño a Copa del Rei nun Sí. último partido que nos mete unionistas aí ben. Unionistas, correcto. Sí, sí. E hai curiosamente ese ano tamén marcas nun 2-2 contra o Dépor en Riazor Para outra variar. vez para variar, si cascas un gol ao Dépor con Diego de Rivas de porteiro, fora aquel partido de Diego Rivas que era adestrador de porteiros, non tiña porteiro, xogou el, curiosamente, e sacades un empate de Riazor. Que locura, non? Sí, esa anécdota creo que das máis Sí, heavies que sí, hai, eso é. non sei, eu non recordo algo así. Porque ademais, mira, teño, bueno, despois conto outra, Garenteiro bastante boa, pero esa anécdota, claro, está Diego xogando habitualmente, non? Diego se Diego, lesiona, sí. creo que contra o Barça B, que rompe o Sí, Aquiles. correcto. Pablo Brea Cedido. cedido tal e despois Manu destroza o tobillo. Correcto. Manu Cavaco. Sí. Entón era como, que pasa? Quen se pone? Nos adestramentos xa era a risa, non? Quen pode xogar de porteiro, tal? Eu, non sei que. Ti non, Luis. Eu non, ni de coña. E menos en Riazor, vamos. En Riazor. Vamos, e menos en Riazor, vamos, imposible. Entón, claro, Ales coas dudas que teño que fichar a alguén para, claro, pero como fichas a alguén para un partido? Claro. Que lle dis, fai contrato para o ano que ven, que contrato eso, claro, era un lío. Entón, nada, nosotros xa era o vacile. Diego, al final vas xogar ti e tal. Claro, Diego Rivas levaba un Retirado. 8 Sí. meses, o sea, estaba para xogar e además A de Shell, é unha sí. persona que se cuida e el decía, ni de coña, eu non, era imposible, o sea, en Riazor, que non estamos hablando de, no, me toca pues en un campo con menos gente, no, en Riazor, ya, bueno, tal. Claro, se iba cociendo pouco a pouco. Eso se iba calentando e claro, chegou un momento que foi, pues Diego, non hai máis. Tens que xogar, e xogas foi un partidazo espectacular. Sí, fixeron partidazo, verdad? Casi marca gol. Bueno, toca aí o balón no último gol, que parece que vai rematar. O sea, era, claro, Riazor cheo porque claro, estaba para ascender e aí, bueno, eso foi increíble. Tamén che digo, chega a marcar a Diego para darlle a victoria ao Arenteiro nese partido. Eso sale en todas partes. Sí, sale sí, sí, en Movistar, en ESPN, en todo. Home. Eso Tal Sí, cual. sí, historia. Joder. Pregúntanos, temos unha pregunta de Antía GF. A que fixen eu antes, pero que olvideime que preguntaba tamén a Antía. No, digo, ya. Sí. Pregúntanos, si ves o teu paso polo Arenteiro como un antes e un despois na túa carreira futbolística. sí, pode ser, porque é como proxecto no que síntome eso importante, un xogador con bons números, non, para a categoría, o que falamos antes, nunha categoría moi preta ao fútbol profesional. Entón sí que considero que quizáis é o punto, non, de decir, vale, a miña carreira para onde vai, non? Sí. Vou para arriba, quédome, como vai, entón, pois sí que é verdade Para que agradezo moito ao Arenteiro e a todas as persoas que traballan ali porque tratáronme eso desde o primeiro día espectacular. Sí, señor. E xustamente tamén ese verán, xusto despois de terminar a tempada, hai un momento especial e é que te convirtes en internacional. Internacional con Galicia, Luis. Es verdad. Panamá 0, o sea, perdón, Galicia 0, Panamá 2, aí perdimos, pero bueno, foi un partido en Balaídos que foi para ti, imagino que moi especial, non sei que recordas, anécdotas, futbolistas aí top que... Sí, eu estou comendo na Coruña cos meus pais e o meu irmán Sí. e recibo unha chamada, non recordo ahora mismo, creo que, non sei se era César Méndez, creo, non recordo, e que me di que había un xogador que non sei que era, de primeira división seguramente, que non podía tal, e que eu era como, pues imagina, a lista era de 24, pois eu era o 25, entón fallou o 24 e chamoume e díxome eso, que se quería ir. Claro, nese momento digo, de unha, o sea, Home, claro. como non vou ir, sabes? Claro, convocatoria, Iago Aspas, Johnny, Lucas, xente espectacular, claro, ademais ia tranquilo tamén, porque iba Xer, iba Quique Fornos, Sí. iba Manu Justo, non? Xente que coñecía, Sí. entón iba, vou 100%. Claro, chegas ali, un hotel,
un hotel a pé de praia en Vigo, espectacular, te dan toda a roupa, todo, tratante como unha figura, ¿no? Sí, A ver, internacional, chega, claro, saúdante, Iago Aspas, como se fora un calqueira, ¿no? Lucas, que claro, eu dicía, mi madre, Lucas, que a Lucas pediña camiseta en Carballiño, curiosamente, e tal. Meteuche algunha vacilada, Lucas? Meteme unha graciosa na ducha, que porque no. Que mal sonou, No, porque eu estábamos tal, eu marcho. Claro, eu estaba acostumado ás típicas duchas de botón que van solas, en Balaídos, claro, era unha ducha de que se abría, regulabas a temperatura, eu marchei. Entón sai claro, era a ducha era Aspas, eu e Lucas. Joder. Entón sae como, Iago, apagas ti a ducha deste, non? Ou apago eu, somos os seus criados, tal. Claro, e yo verme, decir, yo quero irme, me quero ir a mi casa, quero meterme en un agujero e non sair nunca máis, sabes? E va, pero non, moi bien, moi gracioso. A verdade é que xente super humilde, super normal, que son xente que tocou equipos que son increíbles e ao final é unha persoa máis facendo bromas, con todo o mundo, a ver, con unha experiencia inolvidable, sí. Ao final dos dianteiros de nivel talla mundial. Claro. Sí, e quen che iba a decir a ti que ese mesmo verano, non sei que tiñas ti en mente, que iba a pasar, pero o conxunto herculino, o Deportivo, recén ascendido de segunda división, faise cos teus servizos, tío. O sea, creo que foi, ademais de forma sorpresiva, non? Sí. Foi así de repente, Luis Chacón o Depor, pa. E non sei como viviches ti a nivel persoal, cando chegou a oferta, como se deu todo. Pois mira, eu estaba nesas datas, eu aínda non tiña con ningún equipo nin falado, nin nada. O sea, era como verán, tranquilidade, vacacións, e non falei con ninguén. Entón estou indo eu, teño adestrado con Dani, o fisio do Depor, de Pontedeume. Dani Eume. Con Pablo, pois un amigo, da miña familia, meu de toda a vida, teñen unha clínica que se chama Ponteben. Sí. Eu ia adestrar ali para estar ben para a pretempada, porque nunca se sabe cando poden chamar. Oye, pero está ben o nome, Ponteben. Sí. Está ben. Moi ben. Claro, eu vou primeiro día a adestrar. Ali, primeiro día. Vou a entrar pola porta, falo con Pablo, con Dani, tal, unha chamada. Eu saio fora, perdón, saio fora e era Fernando Soriano. Hostia. Mi madre. Claro, primeira chamada do verán e Fernando Soriano. Bueno, pues que temos interés en que vengas e tal. E claro, yo, vale, ya está. O sea, pouco máis que falar. Fixeches a mítica do remolón de, bueno, teño que pensarlo, teño aquí oferta de Ponferradina. Aí non podes dicir nada. Aí é de primeiras. Claro. Entón, pues eso igual foi un xoves. E o venres xa chamaronme que todo o contrato pois estaba para ir para adiante, firmei e ao día seguinte pois chamaronme para facer o vídeo en Pontedeume, queríamos facer un vídeo en Pontedeume, fixemos o vídeo e xa está. Entonces, o sea, foi tan pronto que imagino que xa non nin moitas ofertas máis houbo ni nada máis, non? É que non recordo ni claro. O sea, que creo que non, porque eu xa nin recordo, así que debiu ser a primeira ou das primeiras. Sí, pouco máis que pensar. O sea, e para ti a nivel, o sea, eso tivo que cambiarche un pouco tamén a vida. Fas a pretemporada con eles, baixo as ordes de Idiáquez. Como foi? Como recordas? Porque temos apuntado que foi unha pretemporada na que destacas, na que deixas boas sensacións, incluso marcas goles, un doblete contra Unionistas, creo, na semifinal do Teresa Herrera. Como foi aquela pretemporada? Que te atopas ao chegar a Coruña? Bueno, atópome pois, un clube de primeira división en todos os aspectos, revisión médica, análisis, non sei que, probas por aquí, probas por lá, era para min algo novo, non? Facer todo iso nunhas instalacións de primeira división, chegar ao vestiario, un vestiario de primeira división, con miña roupa perfecta, talla non sei que queres, calcetines altos, baixos, medios, pantalón largo, corto, bueno, era o meu show. E claro, atopome pois no clube que levaba vendo pola tele pois moitos anos, non? Entón, claro, para mí ao principio é impactante esa xente coa que vin, bueno, que xoguei contra eles, non, tamén, e xente que levo vendo pois moito tempo, pois compartir vestiario con eles. A verdade é que é un momento importante. Sí. Quen foi o que máis se sorprendía no equipo? Bueno, imagino que claro, ao final está rodeado de cracks, non? Pero algún xogador que dixeste, joder.
por non decirlo o típico non, pero Sí. que é a realidade. Eu sempre o falei cos meus amigos e tal, o amigo que máis me sorprendeu desde o primeiro día foi Chimo Navarro. Chimo. Eu cheguei e Chimo Navarro era unha superioridade abismal sobre os demais. O sea, era Era un xogador que viña de estar en primeira. Almería, claro, un xogador importante, claro, chegou ali defensivamente outro nivel, ofensivamente un avión, boa xente, con el moi ben dende sempre. Sí. Eu dixen, este xogador é de outra categoría. Sí, e anécdotas así adestrando e así tes, bueno, antes de nada, ti estabas víaste ben, ¿no? Ao nivel Sí, moi ben. do resto e A verdade é que desde o primeiro día moi cómodo, tamén o estilo de xogo era de xogar, estaba ben, claro, xogadores top, non, da categoría, entón era fácil, bueno, entre comillas, non, Sí, xogar ali e estar ben. no teu posto estaba Lucas. Claro, eu estaba Lucas, bueno, había moito nivel, sí. Claro. Había moito nivel. Nada, así, bueno, anécdotas adestrando es, bueno, sobre todo facían moito exercicio este dos dous toques de tirar desde a frontal de aire, non sei se sabedes sí, que, sí, bueno, un adestrador Pasan, tira o balón, Sí, control de controla tiro. de tiro, sí. A verdade que ese exercicio a min gustame moito e teño ben pillado. Pipeado. Gústame. Aí. Entón, sempre, bueno, era la risa porque Lucas era sempre tiraba, claro, para que falle, pues hai que hacerlo moi ben, ¿no? Entón era como que sempre era competencia eu contra el, e dicía, Sí. hoxe gaño eu e tal, non sei que, teñamos aí un pique, facíamos todos os días. Todos os días. Competindo, e a Lucas, Competindo, Sí. intentando. Joder. Era complicado. Os dous primeiros partidos de Liga vas convocado e xogas un par de minutos contra o Huesca, bueno, foron contra o Huesca e o Oviedo, e xogas contra o Huesca, debutas que camiseta do Depor contra o Huesca. Como recordas? Bueno, a verdade é que o primeiro partido contra o Oviedo hai un ambiente en Riazor espectacular. Aí, bueno, simplemente pues, estou na banda e tal, non xogo, pero ese partido de Huesca, eu estou falando fora con Miguel Obreiro, que estaba ali, bueno, era como, bueno, igual, pues eso, hoxe teño oportunidade. A verdade é que ahora río porque, bueno, é unha circunstancia, pero claro, entro ao campo e dime o míster, bueno, por la esquerda, que Gerard Valentín non vaya por fora e centre. Fai no ti. Vale, perfecto. Era como así unha indicación. Colle a primeira xogada, Gerard Valentín, tapolle fora, vaiseme por dentro, autopase, córner, gol. E digo, mi madre. Vaya debut. Sí. Vaya debut. Sí, Entón, claro, ahora faime gracia, pero ese día estaba que dixeme, mi madre, a que estou liando aquí. Pero Sí, bueno, sí, a ver, recordo con moita ilusión porque ao final de debutar en segunda división con esa camiseta e bueno, teño bo recordo ao final, pues por lo menos pues quedome con eso. Pero ti sabías que a mellor era os teus últimos minutos nese momento ca camiseta do Depor? Bueno, de momento foron os últimos que xogaches. Bueno, sí, a ver, xa falábase non de eso, de que podía salir, que non sabían se iban a ter moita participación e demais, pero bueno, ata o último minuto iba a estar a full ali, adestrando e o que fora. Entón, Porque finalmente deciden cederte a Cultu, non? Cultural Leonesa, e empeza o teu periplo en León. Estaban en primeira ref. Non sei como te tomaste esta saída. bueno, a ver, de primeiras, pues sempre queres estar no equipo no que firmas, non? Mais o Depor, eu estaba ali contento cos compañeros e demais, pero bueno, como a igual que pasou en Ferrol, cos Somozas e despois, pues eu cambio chip, non? Rápido, digo, vale, eu aquí, pues, vou mir cedido. Que teño que facer agora? Pois intentar no equipo que vaya facelo o mellor posible para min, para quedar ben co equipo que está interesándose por min e para volver ao ano que ven e dicir, vale, pois eu estou aquí, non? Quero xogar aquí. E bueno, al final pues a decisión estivo ben. Sí, Sí, non estuvo mal. Joder. Chegas a Culto, que era un culto con moitos galegos. Bueno, temos aquí apuntado que aquí estuveron Antón Escobar e Bicho despois do ascenso, non vale furar. Pero ese ano marcas 13 goles e das 5 asistencias. Unha tolemia. E eres elexido pola AFE o mellor xogador de primeira ref. O sea, bastante ben, non? No, Sí. non estivo mal. Estivo ben, a verdade que sí. Sí, bueno, a verdade que a decisión de ir para ali tamén, bueno, aparte de que sabía que o adestrador, que Raúl, pues tiña unha idea de xogo moi boa para min, eu, claro, falo con Quique todo o verán, dime que, bueno, que quere que estés aquí porque xogamos así, bueno, explica un pouco todo, non? Entón, gustame moito a opción e vou para ali porque penso que co equipo que ten ademais que fan eu, bueno, vou ben para ali, estou rodeado ben con eso, os galegos, amigos, sabía que iba a ser, bueno, que iba a estar moi ben. Cerquiña da casa, porque que tal en León? Sí. Unha boa Sí, cidade, boa cidade, ¿no? boa Para cidade, estar. sí.
pequeniña, non, que ten de todo, pero estás preto de todas partes, todo andando 10 minutos, bueno. Coméntase que ten boa zona para sair, Vos bares e boa zona bella. Boas despedidas aí ali de solteiro, moito. Claro. Eso vese pola rúa, te vas pola rúa e hai de todo. Sí, e ti convirteste nun ídolo no reino de León, o sea, como non sei, que tal por ali, non sei. A ver, a verdade é que sí que desde o primeiro día era como que había ese rumor, non, que iba a ir para ali e sí que, bueno, pues eu non uso moito as redes, pero esos días sí que notaba como que a xente quería que fora para ali e que lle facía ilusión a... Mencionábante, non? Luis, claro, si non miro. Pero claro, chega e miras, porque salta a notificación e miras. Que notaba que a xente pues, quería que estivera ali, e claro, ainda encima caio de pé, non? Por dicirlo así, porque no primeiro partido como titular, minuto 90, e marco gol, era como, bueno, pues non se pode empezar mellor. Como no Dépor, nese partido de debut en segundo. Sí, parecido. Joder, e non sei, bueno... Acabas ascendendo, por certo, que non, claro. Creo que non o dixemos, teve un segundo ascenso a segunda división. Segundo ascenso a segunda división, sí. Unha temporada espectacular. Primeiros desde a xornada 1 ata o final, con altibajos, non? Que tes aí, que encima, claro, estaba o meu amigo Javi Reida, esta hora da Ponferradina, que viñan por detrás, querían quitarnos aí. Claro, aparte hai, supoño que rivalidade, non? Sí, moito, ali hai moito, sí. E cos galegos, xenial, non? Imagino. Sí, no, era a ver, o grupo, que é o que digo, tivo moita sorte, pero claro, o grupo galego de 10, pero o grupo que non coñecía de compañeiros espectacular, o sea, eso a día de hoxe, tamén os compañeiros que continuaron en segunda, teño unha relación espectacular con eles de estar, bueno, ya o considero amigos, non, para toda a vida. E a verdade é que o grupo humano era espectacular, senón non consigues esos obxectivos, claro. Porque nos momentos malos hai que apoiar tamén e moi ben. Sí, é curioso que cada ano dá má sensación que melloras un pouco o teu rendemento, as túas cifras, que te vas adaptando ás novas categorías. Como fas para seguir mellorando? Cal dirías que é a clave, Luis? Bueno, te diría que las ganas, ¿no? Seguir, bueno, tendo esas ganas de seguir crecendo e de chegar ao fútbol profesional, porque eu creo que era o meu obxectivo de que penso que o fútbol ten esas categorías, non? E quero chegar a esa primeira división e tal, pois eu penso que ese é o meu obxectivo. Entón, cada ano superarme. En ese no Arenteiro metín 10 goles e xoguei desta maneira, pois na Cultural quero meter máis e xogar mellor e así foi. E bueno, competir, correr, pelexar e facer o mellor posible. Sí, señor. En este ano, tempada 2025-2026, en verán, en pretemporada, non sei se houve algunha opción de seguir no Dépor, porque claro, ti estabas cedido na Cultu, ibades a estar os dous equipos en tanto Deportivo como Cultural en segunda división. Non sei se tiveches algunha opción de quedar no Dépor con Hidalgo xa desde o principio, xa sabías que non. Non, sí, a verdade é que as primeiras semanas estou moi ben adestrando e chámame para dicirme que están moi contentos co meu rendemento. É verdade que eu sí que considero que chego diferente do que cheguei o primeiro ano, non? Porque, bueno, vez de facer un ano moi bo e tiña confianza, non? De que claro, sí. E xa tiña confianza cos compañeiros tamén. Tamén hai unha lesión por aí, creo. Sí, hai un pouco a espinita que teño, non? Dese, porque xusto bueno, é un adestramento que tapa un tiro e ao caer o tobillo pónseme así a un momento. Entón era xusto nas semanas que íamos empezar a xogar os amistosos. Entón esa semana tiñamos Compostela, tiñamos algún máis, non podía xogar. Certo, é verdade. Estive no partido de Compostela e non estabas, é verdade. Sí. Entón, pois, o que me queda era forzar moito para chegar a xira esta en Inglaterra, que fomos aí a xogar contra o Watford, contra o Middlesbrough. Entón, claro, eu necesito xogar esos partidos, porque eran casi os últimos xa. Entón vou... Bueno, non moi ben. A verdade é que vou co tobillo, tomo de todo para intentar que non doera, pero bueno, non estaba moi ben. E bueno, sí que é verdade que os partidos tamén eran de exigencia alta porque son equipos de Champions, ¿no? De potentes. E bueno, pues despois de volverse de xira, bueno, falamos de que bueno, igual hai que buscar outro, porque o Depor ten ese objetivo do ascenso e tal, de que pode ser que teña que sair cedido. Xogo o partido do Oviedo, o último, que ben, a verdade que se partido moi ben, xa estaba recuperado, notase bastante. Sí. Despois, pues nada, eso, temos unha reunión que hai que sair cedido, eso.
Claro, é que temos unha pregunta de Xoan 9.1906 que di: que che dixo Fernando Soriano todas as pretemporadas para non ter oco e ter que sair cando, en xaneiro do 2024, 6 meses antes de fichar, case paga cláusula ao Renteiro? Isto é certo, Luis? Sí, o sea, sí que había ese interés, pero bueno, no se chegou a nada. Pero, bueno, eso que Fernando Soriano ao final o que che decía eso, tes que sair porque ao mellor aquí non tes os minutos que ti necesitas. Claro, eso es. Bueno, fútbol non a ver, ás veces hai pensamentos dos que teñen que tomar as decisións que eu respeto ao 100%, non? Porque quizás para o obxectivo que tiña o club, pois eles querían que eu non ia ter os minutos necesarios, ou para min, ou para o crecemento individual, ou o que sexa. Bueno, ti que crees? Bueno, nunca se sabe. Eu, por exemplo, creo que tería xogado bastante. Eu creo que tamén, a verdad, sí, seguramente. Ao mellor, home, non sei se é titular, pero sería nunca se sabe, porque claro, nunca se sabe. Eu, como decía antes, eu prefiro non pensar no pasado, non? Agora pasou o que pasou, eu disfrutei moito este ano dentro do que pasou, pero individualmente, pues eso. E aparte, ao final, é unha exigencia tan grande o fútbol profesional que é eso, sabes? É que te lesionas a semana antes de... Claro, que se non son eu... Xa está. Eso, se non son eu, pues era outro, o fútbol é así. Sí, é así. E deciden cederte outra vez novamente ao Reino de León. Non sei se tiveches moita dúbida, supoño que como estabas tan ben en León ibades estar en segunda división, a xente quería que estiveras ali. Tomaches a decisión rapidamente de decir, pues entón vou a León. Sí, bueno, eu tiña claro que se saía do Dépor ia a ser a León. Eu, claro. A verdade é que tiña outras opcións, quizáis mellores, pero eu na miña cabeza, porque sei que non o vas decir. Na miña cabeza e no meu interior, pois eu quería volver ali porque son o equipo que me demostrou ese interés na primeira ref. Eu como que quería facer esa en segunda división co equipo co que eu subín, entón, bueno, xa aos outros equipos lle dixe, mira, o sinto, pero vou ir para ali, e así foi. Sí, e na que a temporada non se pode calificar de boa a nivel colectivo, porque ao final descendeuse, pero para ti eu creo que sí que foi unha temporada de aprendizaxe dentro do que cabe boa, non? Marcas 8 goles, das 3 asistencias, fuches titularísimo para todos os entrenadores que pasaron polo Reino, imagino que moi contento, non? A tua temporada. Sí, bueno, o contento, sí, o que se pode estar no plan individual, pois eso era un pouco que se buscaba, non? Ter un ano en segunda con moitos minutos, con continuidade, ver como é a categoría. Era a miña primeira experiencia e, bueno, pues creo que individualmente foi unha tempada boa con seus momentos tamén, como todas, pero bueno, o que é unha pena é eso, que o equipo pues non consigo o obxectivo, que ademais para min e para os compañeiros que ascendimos era como o doble de duro, non? Porque sabes o difícil que é chegar, máis que a cultura xa lle pasou anos atrás, o mesmo, entón pues quédame, bueno, ese mal sabor de boca, esa espinita de non poder salvar o equipo. E, bueno, moito cambio de adestrador, non? O sea, porque aguanta Raúl 6 xornadas só, chega o Cuco Ciganda, despois con Rubén, pero por que durou tan pouco Raúl? Porque ao final tiña confianza do ano anterior, ti que crees que pasou aí? Bueno, non sei, la verdad que non teño información ni nada, se podera contar o contaría, pero empezou mal a tempada. A ver, a tempada é unha tempada difícil para un recén... A ver, os recén ascendidos en segunda división é moi complicado, porque empeza o tema do límite salarial, claro, os xogadores teñen dúdas, porque é un recén ascendido, non? Os proxectos é difícil, entón eu creo que tamén chegamos ao primeiro partido e faltaban igual 7 xogadores, primeiro partido de Liga. Sí. Ademais, primeiro partido de Liga, segundo 10, penalti, roja e gol en contra. Bueno, pues xa empezar con mal pé, ¿no? Entón, eu creo que tivemos esas primeiras xornadas. Ademais, claro, empezamos Burgos, Leganés, Almería. Cuidado, Claro, Racing de Santander, Castellón, algo así. Claro. Claro, os equipos de arriba. Os equipos de arriba. Entón, bueno, sí que tivemos ese partido en Santander que eu creo que quedará como o mellor partido que fixemos en toda a tempada. Victoria. Meterlle 4 ao Racing de Santander en Santander non é fácil. E, bueno, despois as decisións que se toman nos despachos, nas direccións deportivas, pois xa son cousa des. A verdade que eu teño moi boa relación con Raúl e espero que ahora no Ibiza lle vaya genial. Foi unha pena nese sentido. E con os adestradores, bueno, imagino que máis ou menos contento con todos, porque foches titular con todos, pero cal foi o que máis che gustaba ou máis mellor che viña a ti? Sí, a ver, non me podría
quedar con un, porque eu creo que con todos aprendes algo, non? Eu con Raúl xa o coñecía, xa tiña esa confianza de saber como xoga, o que podo dar con el. E despois, claro, eso, chega o Cuco, que unha persoa, claro, moi importante, non? No fútbol español, coñecido, adestrador tamén en Primeira División, claro, chega e tes esa dúda, non? De dicir, vale, a ver como me adapto ao seu estilo, que igual é un pouco diferente ao de Raúl. Creo que ao final adaptome moi ben, a verdade que é unha persoa de 10, sorprendeume para moi ben o Cuco. Bueno, sempre creo que terei boas palabras para él, porque ademais atopouse con un inverno duro en León, ao igual que Raúl tivo un verán duro tamén en León por esas circunstancias dos campos e demais. Que pasou cos campos? Claro, en León fai un calor criminal. Sí. Entón o campo, creo que levamos un hongo do outro campo para o noso, entón tiñamos que ir a entrenar a outros sitios. Despois, cando chega o Cuco, eso, inverno en León con máis agua da historia, 5 días de neve, tivemos que ir buscando campos por todas partes. Claro, isto ao final é un problema po equipo claro, grande. Eso es. Entonces, bueno, non é que, bueno, igual nunca se sabe se o equipo entrena a adestrar a todos os días no mesmo sitio, nunca se sabe. Pero así que atopouse esa dificultade, a verdade que para él o sacou con de 10, porque sempre boa cara, sempre boas palabras para todos, a verdade que teño moi boas palabras para él. E despois, claro, chega Rubén, que outra vez completamente diferente ao que viña. Claro, cal é o problema cando chegou Rubén? Chega Rubén faltando 10 partidos, Castellón, Racing de Santander, Almería, Las Palmas, claro, para un proxecto novo como xoga Rubén, que necesita moitos adestramentos e moito tal, foi difícil inicio. Pero bueno, eu aprendín cousas tamén con el, nese modelo de xogo que ten tan especial. Eu creo que xogo eso, que boa relación con el. E bueno, non se pudo dar o obxectivo, pero bueno, por lo menos sacas cosas positivas de todas. Sí. Falábamos antes que o día que creo que coincide o día que baixades vos é o ascenso do Deportivo, non? O mesmo día. Bueno, sensacións encontradas aí, supoño, non? Un sentimento agridoce. Ademais, o mesmo día do ano anterior foi o noso ascenso a segunda, o mesmo día o descenso e o mesmo día o ascenso ao Depor. A ver, personalmente estaba máis co descenso da Cultu que co ascenso ao Depor, porque ao final é o equipo no que estou, co que comparto todos os días adestramentos e partidos, coa afección que levo 2 anos con eles. A verdade que a min deu moita pena, porque ademais era como foi un descenso como progresivo, ¿no? Porque parecía que salíamos, despois que o Cádiz non gañaba, que o Leganés, pum, parece que sí, despois parece que non, era como é que foi duro. Un descenso. Ainda había outro día unha entrevista dun xogador do Zaragoza que dicía que era, non sei, un descenso como baratísimo, non? O sea, que parecía que eso, o Cádiz estuvo 14 jornadas sin ganar, creo. Si, nos tamén 15 ou así, era. Andabades aí saindo, baixando. Entón, pero eso, deuse, pois, o ascenso o mesmo día. E Luis, que che iba a decir? Que tal o de terte no FIFA? Non sei se probaches. Mola o FIFA. Mólame. Sí, mólame. Antes máis, ahora claro, un pouco menos, pero agora sabes ti, Pero guai. Quen cho diría algo? Hai algún stat co que non estes de acordo? O sea, a ver, al final ahora mismo pues claro, a carta é mala, é mala. Pero sorprendentemente o meu xogador era bo. Claro, os amigos flipaban. Claro, porque tes características de bo xogador para FIFA, claro. Un equipo así barato. Pues non sei, os meus amigos flipaban, dicían, pero o plata é bo. Que media? Creo que era 68, creo. Ou 60. Pero que potencial en Ono Manager, que é o que me gusta a min. Eso non. Non te fichei nunca ainda. Eu tampouco, Curioso, Non sei. Igual fichou. Non sei. Mirámoslo arriba. Puedes mirar, ¿no? Sí. Non sei, pero sempre que xogo co eso, meus amigos gustanos moito facer os modo carrera, como non se pode xogar online. Claro. Compartimos aí pantalla, facemos aí tal. E sempre marcaba un montón de goles na simulación. Entón dicía, bueno, a ver que fichar aí, no, claro, estou. Pero gusta, estaba moi ben. Que guapada. Ten que molar verse no FIFA. Sí, mola. Sí. Teño aquí apuntado que temos unha pregunta de bicho, pero dime conta que eu dixen, vou facerlle captura de pantalla e despois, porque foi das últimas que nos mandaron, e despois fago ya. Pero claro, está grabando o meu móvil, entón facémosche despois. Eu recordo que era algo de algunha anécdota e tamén de chaves de azúcar destas de gominola que sei que comes como un becerro. Sí. Pues están boísimos. Despois, vale, cando entre eros facemos esa pregunta de bicho porque me mandou aí unha anécdota. Pero bueno, falamos de actualidade.
falamos de que vai pasar para o ano que ven. Sí, contrato co Deportivo ata Sí. 2028, Deportivo en primeira división. Quérete media segunda, polo que se comenta por aí. Volves a Coruña, teóricamente, pero non sei ti o que esperas, que como ves agora o mercado? A día de hoxe realmente non sei nada porque é un pouco pronto, non? Rematou o playoff hai Sí. 4 ou 5 días, entón aínda está a cousa así. A ver, eu o allá pois pode estar no por en primeira, non? Que te vou dicir o mellor que me podería pasar, non? Pero bueno, sí que é verdade que lóxicamente é primeira división, xa non é segunda, xa non é pois primeira ref, non? En primeira división estamos falando do máximo que hai a nivel nacional. Entón, bueno, non sei o que pasará, pero eu pase o que pase, como decíamos antes, pois vou ir a full porque é a miña personalidade e bueno, pase o que pase estarei contento co que sexa. Sí. Temos aquí, bueno, está sonando moito para equipos moi importantes de segunda división, non temos aquí apuntado, que vimos por aí, haberá cousas que son certas, haberá cousas que menos, e o mellor haberá cousas que ningún é certa, pero bueno, Oviedo, Albacete, Valladolid, Sporting, o sea, Leganés. Leganés tamén é certo. Sí. Equipos importantes que, en teoría, están detrás túa. Non sei se o teu objetivo é estar en segunda división ou se ven un equipo de fora. O sea, estás aberto a todo? No, en principio eu prefiro Aquí. estar en España, sí. Creo que pola miña idade estou quizáis neses anos nos que o futbolista pois está no seu mellor momento, non? Eu creo que personalmente estou nun bon momento. Eu creo que teño que explotar a miña idea que xogar en primeira división, que é o meu obxectivo. Iba a preguntarche, o teu soño que che quede por cumplir quizás un pouco. Sí, Primeira xogar división en España. Primeira división en España. A ver, obviamente Premier League, todo eso mola moito, non? Pero eu mólame moito a idea de xogar en España. Eu estou aquí contento. España para vivir é un espectáculo en calquera parte. Entón, por agora non vexo eso de sair fora. O sea, dentro de España, en calquer sitio, non? No, Sí, Aí que sean nas illas ou... Home, mellor no Atlético. Bueno, eso ya. Pero o Sí, Cholo pero- non sole meteríate en banda. Sí, eres moi calidoso po Cholo. Bueno, Griezmann non xoga mal. Ah, mira, bueno, pois ahora hai unha vacante, que están falase de Kangin Lee, pero entre Kangin Lee e Luis Chacón, non sei. Hai kilómetros. Joder. Bueno, e non sei, este ano entón entendemos, quero preguntarche, vouche meter nun aprieto outra vez, seguramente non te molles, pero entre estes equipos que mencionamos, cal é o que dis, que este tírame máis, Oviedo, Albacete, Vale. Sporting, Valladolid, Leganés. Algún que digas ti, A ver, todos apetecible. son equipos históricos, me refiero. Correcto. Son equipos de primeira división con estadios Sí. espectaculares. Al final me estás nombrando equipos que o ano pasado estaban en primeira división. Sí, que o meu objetivo, ¿no? Por decirlo así. Entón, bueno, son equipos que todos terán unhas instalacións espectaculares, un campo. Bueno, xoguei nos seus campos, entón calquera está ben. Sí, pero probablemente este ano ti o mellor estes xa nun proxecto que busca precisamente eso, quizáis. Claro. Si non quedas no Depor, que estamos xa partindo desa base. Sí, pero... a ver, o objetivo é estar o máis preto de estar arriba mellor. Entón, pois un equipo que busque ese objetivo, pois sería Sí, señor. E despois deste ano en segunda división, queremos que nos digas 4 futbolistas que a destacar de segunda, que che gustaran moito, que te chamaran a atención este ano. Bueno, a ver, eu creo que vou dicir contra min, os que Sí. xogaron contra min, me refero porque igual Contigo. o veo por a tele e digo, vale, este é espectacular, pero nos partidos contra nós eu teño claro dous que vou dicir que eu diría, bueno, Andrés Martín o de Santander. Está espectacular, Ese, claro, sí. es que en León tivo 4, meteu as 4 e anularon de 2, pero era un espectáculo. O sea, eu dicía, non pode ser que faga todo ben este home. E despois, no partido que xogamos contra el, Mica Mármol de Las Palmas, que tocoume atacar ya el, era moi bo, moi bo. Se non pode por e Celta. Sí. Es que os partidos contra Las Palmas, vou dicir, iba a decir, mira, iba a decir Loyodice, sí, bueno, non sei como se centrocampista. dice, centrocampista, parece moi top. E o mellor, que igual vos sorprende, o mellor, porque, bueno, hai moitos. A verdade é que Cala do Castellón este ano fixo partidazos, en Barba, outro nivel, contra nós tamén. Pero o que máis me sorprendeu foi José. Sí. José este ano Que sona o bicho. A que parece que non, José xa ven de retirada ou que sexa, pero sí. buah. Este ano fixo moi boa temporada. Ademais é curioso porque contra nós marca o seu primeiro gol do ano
no último partido da primeira volta, se non me equivoco. E despois. Se aínda non marcara hasta o... Creo que hasta non. o último partido, El marcou non. unos 2, Sí. pero era fácil todo ben. O sea, xogando de delantero, que en principio non é... Xa. Bueno, antes era máis extremo, non? Pero era deixar de cara, controles, os pases todos perfectos, dejadas de cabeza, gol, definición, o sea, pareceume, e despois cando xogou en León, o mesmo. Foi un espectáculo. É que a ver, a carreira foi a que foi, pero é que realmente José era Sí. os máis top pero de España. é o Falan típico, así, non? Que va a xogar contra ele, 30 e pico de anos, dice, seguramente Un non meme, non Xa. sexa o que foi, que claro, eu o vin, claro, o bichito, o vin pola tele. Sí. E claro, chego ali e digo, es que este é o mellor xogador da categoría. Pero es que compartían vestiario con el no Madrid Castela, que decían o mellor xogador que pasou pola canteira do Madrid e non Sí. era el bichito, era el bicho. De feito, o partido que queda que foi Las Palmas Málaga este ano, o playoff. Non me acordo. Sí. Sí, Las Palmas, Que marca- cando sacan o partido, o sea, no minuto 50 estábamos comendo Los Palos ao Málaga, sacan a Viera e a José e acabouse, Sí, no tamén. deixaron de xogar. É que sé que sí, pena o que nos perdimos como xogador. Colásimo. Pero como reggaetonero, que temazos, Bueno, Aí no- esa non vou faceta entrar. non coñezo. Infravaloradísimo. Pero si xa nos costa opinar de fútbol, imagínate de música. Sí. No, ten a De reggaetón. Yo sabía con De La Ghetto. Vaya temón. Non controlo Non podo tanto. opinar, non podo opinar. Pero bueno, xa que está falando Eros, Escoitaremos. no, temos preguntas da audiencia antes da Sí, sección sí, de sí, Eros. É verdade. Pois vamos ca primeira, que é de Alex GC/1, que di: como poderías describir as túas etapas dende a terceira? Onde notaches máis o salto? Eu creo que é mellor quedarnos ca segunda pregunta, non? Que onde notaches máis o salto de categorías? A ver, difícil. A ver, diría que parece tal, pero de juvenil a terceira o salto é Foi cando- importante. Pero obviamente de primeira ref a segunda, o sea, non é un salto como tal de decir, vale, os xogadores son moitísimo mellores que os de primeira ref, pero a nivel estadios, Claro. balóns, césped, infraestructura, FIFA. comunicación, Outro mundo, non? é outro mundo. Aí notas moito. Claro. A nivel xogadores notas os que son top, notas que son outro nivel, pero o demais, pois hai xogadores de primeira ref que podrían xogar en segunda, que igual non teñen oportunidade ou que sexa, pero a nivel os xogadores top son outro nivel. Claro. Pregunta Seo Anillo: que opinas do GIF de celebración de Gridi? Aura ou Maula? Maula. É A ver, un gifteu, non? Sí, a ver, esa é a historia. Eu empecé a ver a NFL por Carlos Vicente Pumar e Sí. Quique. No Racing de Ferrol falaban moito e dixen que eso de NFL eu non coñecía. Eu tampouco. E puxeme a ver e enganchoume. Temos a Fantasy e todo e Hostia, fantasy da NFL. Home. Bueno, este tío xogou a todo. De Eros era fijo. É dificilísimo. metime aí nese jaleo. Ese gremio, Gustoume un montón. Pero é de... Fútbol americano, fútbol americano, non? Fútbol americano, sí. Esta, no? O baile, sí. Ah, vale. Ah. Sí. Vale. Sí. Vale. Entón, aí ven o tema. Chego a León, Quique vacílame co tema de vas hai que facer GIF. Eu non fixera GIF como equipo todavía. Hai que facer celebración. Eu non tiña nada, así. Claro, en plan. Vamos. Aí, Gol. vamos. Non te atreves. Non vas facer tal. O baile este. Porque era a risa, non? De que facía este Sí, xogador de NFL. Picoume, non son de picarme ni nada, pero picoume, o de prensa igual. Quentaches. Quentaches. Sí. Xa o facía todos os partidos. Pero a celebración mola tú, que é a celebración de... Sí. Como faz así? Sí, así. Eso é outra historia tamén. O día do ascenso, meus amigos por León, pues, por ali, o sea, dixeron, vai así, Pola a cara? cara. É punta. Pois é carismática, Sí, mola. Ese día que marquei contra o Andorra é o primeiro que fago. E dixen este ano, pois non vou facer ningún baile, nada, vou facer eso. Vale facer sempre este, toda a vida? Non sei. O ano que ven podes nos dedicar o primeiro gol facendo algo diferente. Faz isto e despois faz. Okay. Así. Okay. Eso solo en plan, aprendín porque a mí sempre dicía que era un desastre co tema dos fotógrafos. Para foto, non? Sempre ia ao outro lado dos fotógrafos, a bronca. Claro. Entón este ano centrei en cando, o sea, eso o fago cando xa celebras o gol, Claro. pim, E despois foto. a cámara enfoca, entón. A ver, Eros, ti que eres un tío... Temos que pedirlle a Luis unha celebración. Non sei. Algo guapo. Isto sale na tele, sale en Movistar. Uf. Isto xa non é... Xa non é coña. A Lautaro non lle pedimos, a semana Ah, pasada. verdad.
Xa lle pediremos. Uf, Venga, veña, Eros. Un xesto típico de Eros. Mira, eu pensei na miña celebración con Twitter Compos. A ver, e cal? E iba a ser un homenaje a WWE. No. Pero, A ver, para Unha Luis. chave. sin representación. É que O gesto de Danhausen. cal é ese? Va, eso é moi fácil. Pero isto é... Eso fai no moito. Pero fai, you are a cursed. É como, cando fai, Bueno, maldice o outro e empezan a pasar cousas malas. eu non a vexo. A mí é moi fácil. Hai que darlle voltas. No, Hai que darlle. eso é a miña. Que propós, Luis? Propós algunha para dedicarnos a un gol? Unha de licor café, tío. Mítica. Subir algo así para darlle un cinto, así unha capucha, unha máscara de non vale furar. Esa é amarilla. Sacar a da media. Esa é amarilla, tío. Pero un partido que vayan ganando. Sí, home. Pa portar a quinta. Claro, joder. No. Ainda lle saca partido. Bueno, xa pensámolo despois. Pensarémolo. Pensámolo despois. Pregunta tamén Kenny Well. Dende Pontedeume, quen vai a León por un pouco máis, tamén vai a Valladolid, non? Supoño que di que máis che dá, xa que estás en León, máis che dá a Valladolid, hola. Sí, cerca queda. Deixémolo aí. Pregunta Óscar, bueno, Óscar. As preguntas, a verdade, que hoxe hai algún? No, Óscar é porque Óscar la magia. Sabes quen é Óscar la magia? Vale. Pois Óscar la magia pregunta. Sí, correcto. Pregunta, por que eres tan bo? Así a secas. E que cho digo Óscar la magia, Sí. que está totalmente fastidiado porque non quedan xa futbolistas Temos discursos diferentes. pos diferentes e para él seguro que eres un diferente porque xogas aí de 10 tal. Por que eres tan bo, Luis? Xa aproveito aprendí un poquinho del, ¿no? Sí. Sí, señor. Un grande. Estivo esta tempada aquí tamén, Óscar, das primeiras veces. Un crack. Pasamos entón, non? Damoslle paso a Eros e pensamos unha celebración. Correcto. Mentres pensamos a celebración, pode pasar Eros López. Furancho Furiño. Hola, Eros. Que tal? Como estamos? Xa aperta o calor, Sí, hoxe fai moito calor. Madre mía. Mai mía, Aquí está se ben, ¿no? Sí, no, aquí estáse perfecto. Subimos unha planta máis e cuidado. Empeza a apretar, pero bueno, tamén é porque van o verano. Así que, bueno, xa estamos de feito. Sí. Xa foi o solsticio, Sí, e de feito, agora vamos a empezar as vacacións. que era importante. Importantísimo. Sí. Para as federacións que duren as temporadas menos. Bueno. Que a xente quere descansar. Bueno, pusimos con este Furancho Furiño. Sí. Que nos traes, Eros? Pois Pero... Espera, Perdón. sí, os traigo Antes yo non sei algo si- primero y vosotros ya. Ten aquí Luis un obsequio para nós. Un regalo obsequio, para vosotros. Un obsequio top. Dun xogador de segunda división. Un xogador, sí. Camiseta de Número- segunda, Xogador de Qué segunda camisetón. división. O 10. Luis Chacón. está moi guapa. O 10. Macro. Da cultural leonesa. Non tiñamos Está a culto, No, camisetón. Unha máis. Que camiseta é esta, Luis? Porque esta non é a primeira. Esta é a terceira. A Tiñamos terceira. 4. Está Esta é a chulísima, terceira. Nivelón. Ostras, mola, tonos granate. Bueno, Chula. Pois Moitas bueno, gracias, Luis. Nada, vosotros. moi top, a verdad. Poñámola por aí. Sí. Ou que? E antes de, xa que estamos falando de culto, antes de tal, que comentaba antes o de Bicho, que tiña unha pregunta del, pois vou xa ler. Tes que contar como quedabas dormido nos hotéis co iPad na cara e el tiña que levantarse para apagala. Isto é certo. É certo. Pero a ver. A ver, eu levo estes 2 anos con Bicho de compañero de habitación. A verdade é que levome con el increíble. O sea, é top, tanto no campo como fora. Eso, somos compañeiros e a verdade é que temos unha... Hai compañeros de habitación que son moi diferentes. Pois un gustalle pasear e outro dormir, a outro... Bueno, pois nós somos bastante parecidos. E gustanos bastante, digamos que, estar de noite pues hasta tarde. Non, a ver, non cousas locas, sabes, pero Pelear. estar co móvil e tal, falando, ou mira isto, mira outro e tal. Entón, claro, nese tramo da tempada de outubro a febreiro teño a NFL. Entón, pues, moitas veces estaba na habitación vendo en Dazón e, claro, quedo dormido. E queda o iPad quedame aquí porque eu poño a almohada Sí. e o iPad como debaixo, eu túmome e teño o iPad aquí. Entón di que, claro, levántame pola mañá, estaba sonando a musiquita esta de Dazón cando acaba, que queda como dando vueltas. Sí.
dice, claro, a las 6 de la mañana se tiene que levantar, apagarme el iPod, me lo quita, y eso ya nos pasó varias veces. Pasa esa musiquita que hace. Sí, Sí, a min co Mundial estaba pasando. Sí. E despois tamén pregunta que cantos kilos de chuches de chave ácida poden chegar a comer despois dos partidos. Isto é unha fama que non é correspondida, pero bueno. Non. A ver, o ano de primeira ref, o ano que subimos, claro, era todo bus, facíamos viaxes, pues eso, longas. Entón, claro, despois dos partidos, moita victoria, a verdade é que o ano foi moi ben. Entón eu era o encargado de comprar as chucherías para o bus, para a xente, non só para min. Sí. Entón claro, eu moitas veces pues todo empezou porque veo Quique máis Miguel Bañuz a ver a súa miña casa e trouxemos pues para comer e quedoume a miña casa. Entón claro, que vou facer? Vou tirar, non, pues ia comendo pouco a pouco. Entón claro, levaba as gominolas aos partidos. Bueno, pues chega un momento que a xente xa non pode máis. Eu a verdade é que teño un mofondo e iba picando as chaves ácidas. E quedou, entón claro, cada partido eu compraba, pues, imagina, pues non sei quanto podía comprar, pero uns euros de chaves ácidas e era, pum, chave ácida. Son os teus favoritos, as chaves ácidas? Sí, están moi boas. Que chega un momento que a lengua e a boca era carne viva, claro. Entón, pero bueno, entendo que no amigo invisible deste ano o regalo foi a salsa de chave ácida, non? Miramos de comprarla, como non é amigo invisible, pero non. Entón, claro, quedoume a fama, pero non este ano non comí nada. A fama das chaves. A risa de Eros creo que retumbou na... Acaba de reventar os tímpanos de Abra. Sí. Pero bueno, un clásico. Bueno, pois podemos pasar entón ao teu furancho, non? Sí, perdón, antes de nada, que bicho le gusta, que fala moito. Sí. E dime a mí, pasar, pero o meu compañero de habitación teño na mochila, é que unha chave que non vou quedar eu aquí de... Sí, sí. Claro, cando gamas tío un el tamén che... Aí está. Ten pinta, bicho, de comer chaves. Sí, sí, que están boas, tío. Sí, moi boas. Están boas. Bueno, pues temos un xoguiño tamén moi estival, moi preparado para o verán, pero antes temos como sempre o test furiño e comezamos con un hobby de Luis Chacón. Pues agora diría que a NFL. Ver a NFL, gústame, sí. Pensei que iba a decir comer chaves ácidas. É un mal hobby, Sí. No, eso, a NFL estou a tope. Cal é o mellor momento que viviches nun campo de fútbol? Bueno, todo isto, equipo da NFL. Ui, importante, verdad? A ver, gústame los 49ers. A ver, mejor favoritos, o meu xogador favorito é McCaffrey. Vale. Entón McCaffrey está nos 49ers. No, nada, McAfee son a miña non teño aí, o sea, favorito, gústame ese moito. Pero bueno, Filadelfia gústame bastante. Moi ben. Bueno, Dallas. Pero un tío que sabe que lle gusta a min tamén. Sí, é bon xogador. É que o meu pick un sempre. Entón, é que é buenísimo. Fai de todo. MVP. Siento moito, non Ni encontrou. idea, non teño ni idea tampouco. Pero claro, despois chega a Filadelfia, checas Saquon Barkley e... Gaddafi. A nós sácanos do soccer. Sí, sí. A min quitasme do soccer, tío. Estás como Noutro mundo. De feito, agora estou probei no este ano o Madden. É O moi videoxogo, difícil. Eu xogo. Moi difícil, Eu aprendín, Bueno, sí que bien algo, eu aprendín a xogar Eu- bastante, A pero é difícil. ofensiva medianamente Ten vou boa pinta, controlando, ten boa pinta. pero chega a defensa e eu... Tamén bueno, de fútbol americano. Sí, online é O imposible. de FIFA, pero de fútbol Porque americano. xogas contra un americano que sabe todo, Claro, claro. imposible. Pero offline, ben, gústame, sí. cal é o mellor momento que viviches nun campo de fútbol? Hombre, o ascenso en Ferrol moi importante, pero eu quedo co día do ascenso en Andorra, coa cultural. Creo que sentíme como máis protagonista máis de dende o primeiro momento de eso, diría ese. Claro. E o peor? O descenso este ano. Eu nunca descendera é duro, a verdade. Un ídolo da tua infancia? Un ídolo. A ver, eu sempre fui moito de Ronaldinho cando era pequeno, que o pillei aí pouco. Máis recente, adolescencia tal, primeiro tiven a Falcao e despois o top 1 é Griezmann. Pois eu creo que podes celebrar esta celebración en UF podría ser a de Griezmann e de Ronaldinho, ademais, os dous facían. Bueno, se pode... Fas así? Venga. Sí? Esa Venga. mala, esa mala. Firmo. Sí. Firmado. Acepto. No. Gústame. A de Ronnie, Sí, con natillas. O ya los gestos ya me los ahora, igual más... ¿no? Le meto un poco de hombro. Podes decir que en honor a cando rompeu o cristal da catedral. Fora boas. Ronaldinho. Grabando un anuncio de Danet. É verdad. Sí. Facendo unha chilena que ten valor.
Cal é o teu guilty pleasure? Non sei que... Algo Me imagino, que, pero- que che guste, pero que non che pegue nada. O que sei, estamos orientando moito a cousas que non que a xente lle sorprendería moito que che gustasen, rollo, se dis ahora mismo que che gusta a calceta. Bueno, a NFL non conta, non? A ver, vou pensar, é difícil esta pregunta. A ver, gustame bastante o reggaetón. Non sei se no, me non pega, tes pinta, non non che teño pega. pinta, non? Non tes pinta de reggaetón. Como queres estar forraro de facer así. Sí, pero non sei, por pensar algo rápido non está aquí Algún unha hora, así pero na que estés viciado, canción, disco incluso, artista. no, eu teño unha playlist de 1050 cancións e hai de todo, hai de todo, porque podes atopar unha de Mike Towers e a seguinte Nena da Conte, o sea, é unha cousa. Pero, bueno, a ver, Mike Towers é o meu favorito. Canción, pero así alguna de Mike Towers. Maita vai ser. Es que gústame. Gústame Relación Rota, por exemplo, gústame moito. Eu a min Hai de Mike moitas. Towers, sin duda, mírenme ahora. Míreme ahora, Pim Pim, Wow, esas está moi Podes ben. cantar un pouco así. Sin duda no va a ser el momento, no va a ser el momento. Pero no sé, así por decir algo rápido, yo creo que es algo que no me pega mucho, ¿no? Reggaetonero. Cal é a túa comida favorita? Eu creo que a lasaña da miña nai. Cal é a maior ensinanza que che deron? Vital. Vital, non sei, eu creo que sobre todo que se teño algo en mente, que teño que ir a por elo, con todo o que poida, non? Que se teño un sono, que ninguén pode dicir que non o vas facer, que hai que ir a por todo, e eu creo que eso é o máis importante. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches e por que foi tan anecdótica? Buah, que bien, esta moi ben, porque a anécdota que ia contar antes é desto. A ver, a verdade é que teño coa cultural viaxes moi bons. Este ano aprendí a xogar a pocha e estivemos xogando viaxes de Xente ten vicio, a xente. viaxes da de chegar ás 9 da mañán sen dormir, xogar a todas as horas. Pero eu creo que sin duda a máis especial foi co Arenteiro. Fomos xogar a Barcelona contra o Barça B. A ida moi ben. Esta contarona aquí. Sí, ¿no? Es Creo que sí, Pablo Brea, si es non me equivoco. surrealista. O Adri Castro, non me acordo. No, Adri Castro non estaba. Non estaba. Bueno, partido normal e viaxe de volta en autobús pola noite. Pois eso das 4 da mañá ou así chegamos a, creo que íbamos por Zaragoza ou por aí, un olor terrible en el bus. A ver, ¿quién fue? No sé qué, tal. Nah, el motor petó del autobús. Ahí nos quedamos en una plaza de Zaragoza, 4 de la mañana. Claro, ¿quién nos va a atender a las 4 de la mañana? Nadie. Chamando, a ver, ¿qué podemos hacer? No sé qué, tal. No había solución. Entonces, la solución era un bus que chegaba ás 8 da mañá, ou esperar ata 7, coller un tren, pillar taxis, nadie sabía. Bueno, o feito foi que parece ser que viña un bus de Marsella que ia para Madrid a la estación de tren. Subimos ao bus 28 persoas ou 30, un bus que había xente de todo tipo. O sea, de verdade, era un ambiente un pouco raro. Iades co mochilas así. Claro, eu recordo sentarme rápido con Álvaro Ramón en primeira fila, con mochila así, pero claro, igual iba Pablo Brea con un francés, outro con unha señora de no sé dónde. Aí fuimos desde las 4 da mañá hasta as 8 en bus a Madrid para coller o tren, ir a Ourense. Claro, encima eu en Ourense tía que coller o tren para ir a Coruña. Claro, un viaxe que tiña que llegar ás 8 da mañá, cheguei ás 7 da tarde. Bueno, un show. Claro. Ese bus, Sí, temos sí, fotos, Marquitos, imagínate Marquitos, como é Marquitos, guiando unhas no bus. Bueno, Que grande, Marqués. puxemos o altavoz no medio da plaza de Zaragoza con música. Ali, unos tomados en un banco. O sea, era surrealista. Tiñais que poñer Vaya banda, tiñais que poñer o audio de Dani, ardeume o BMW. Hai tantas cosas que podíamos poñer ese día. Cal foi, bueno, non estabas no Teruel Arenteiro mítico. Estaba. Estabas. No de quen estará vendo este partido, Sí, eu. resultado gafas. Sí. A ver,
é moi forte o que dixo. Eu entendo, o partido foi terrible, pero non podes dicir eso. Ahora faime moita gracia porque é espectacular, pero non podes facer eso. O tipo que dixo foi que, joder, el teño como referente a Guille o da NBA e a da Quis hacer las bromitas, ¿no? Claro, pero non é o mismo, porque temos falado tamén nós aquí facendo, porque non é o tamén nos mismo, molaría como facer algunha coña como fai la media inglesa de que futbolista ten máis cara de auténtico. Pero claro, falas de xente que te ve realmente e que, joder, que se pode ofender. Non son personaxes públicos como pode ser, eu que sei, pues Cristiano Ronaldo ou Messi, sabes? Que non va a hacer caso de la... Claro, ahora te ríes porque que se le fue la olla, pero... É historia. Sí. É historia. Faltada con certa gracia co paso do tempo. Pódese valorar así. Sí, faltada... Claro, eu que son protagonista da faltada é unha faltada importante, pero que co paso do tempo me río. A ver, e o mesmo día fíxonos gracia. Sí. Pero claro, é faltada agora. Sí, que é faltada. Eu teño que decir que a expresión resultado gafas Esa é mítica, joder. empecé a usar a partir de Esa mítica do FIFA, dese vídeo. Do FIFA 5. Nos usamos desde o primeiro día, Gaito. Pero a mía peor é esa de ¿quién estará viendo este partido? Nadie. Yo y ¿quién más? ¿Hay alguien Nadie. ahí? ¿Hay alguien ahí? Claro, o sea, Ya sé que no. Eso es terrible. Sí, é que Ya sé que no. É que non falta respeto. Conseguimos estar xogando a cadea a todo, tío. Non vos riades que estaba Luis xogando, Estaba por aí. Cal foi a maior celebración que che deu o fútbol? Bueno, o ascenso de León. Foi a cidade estaba abarrotada. A que tres compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? A bicho. A bicho. Che pague o iPad. A Quique seguro. A bicho. Xa van dous. Sí. Y voy a decir también... tengo dos, pero yo diría que a mí el Bañuz. Lo vería tamén. Que ten que descansar dos fillos, que Sí. necesita vacacións. Da culto. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Estaba de Diego Rivas aí. Es que soy igual esto puro. Sí, es difícil de... Seré toda a semana. Sí, porque no se me ocurre... Sí, eso es que eso eso no tiene sentido. Sí. Es que no puedo imaginarme otra cosa. Surrealista, sí. O adestrador que máis te marcou? Esa é complicada, Esta é complicada. Sí. Porque... Sí. Moitas épocas distintas. Moitas claro. épocas. Sí. Eu creo que cada un ten como a súa explicación, ¿no? Por decirlo así. Pero bueno, eu diría que está entre... Bueno, es que, claro, Javi Rey, que deume esa oportunidade en Arenteiro de facer, de brillar, crecer, e Raúl Llona, que deume, pues eso, a importancia da categoría, ¿no? E de todo. Eu teño, bueno, podería decir máis porque eu teño moi boa relación con todos os adestradores que tiven, a verdade, pero eu creo que esos dos, sobre todo pola etapa, ¿no? Sí, diría, porque na etapa juvenil ou casi senior hai máis, pero esos dous diría que por importancia na miña carreira son os que máis. O que obxecto do fútbol gardas con máis valor? Pois mira, gardo os balóns de cada ascenso. Oh, que chulo. Teño de Ferrol e teño de León tamén. Guai. Este ano leveime tamén varios porque eran, claro, son división ten o do racismo, o do xornada retro e tal, pero eu creo que os dous dos ascensos son os máis especiais. O sea, fas como Colección, colección dos balós. Sí, me gusta. Sí. Me gusta porque as botas é algo especial, pero eu son máis de regalar. Eu as botas do ascenso regalei ao tilleiro da Cultural. Teño unhas gardadas para darlle a un museo do Racing de Ferrol que ten tamén. As botas son, a ver, porque se ven peor tamén, porque as usas teñen olor, son cosas que, pero un balón Moito cheiro, Luis. Si, o cheiro das botas é igual top 3 peores olores do mundo. Correcto, Sí. correcto. Sí, é así. Entón os balóns son moi especiales. Algúna camiseta? Bueno. Sí, era unha anécdota que tiña tamén que comentábamos de... A ver, este ano cambié, bueno, teño de Loureiro varias por no Huesca do Depor, teño a de Mella, unha especial é a de Lucas do ano do Arenteiro, Claro. que tal. Esa é boa, Esa é boa. Cambiei este ano, con quen? Con Miquel Rodríguez da Real B.
que ten boa pinta ese xogador. Sí. Si xa po futuro, ese futuro aí mirando po Esa é a futuro. inversión. Si no, a verdade é que eu son bastante reservado por as cosas e normalmente a xente, o sea, pediu el a min. Ajá. Teño a de Edgar Badía da Cultu, bueno, da Cultu teño moitas, obviamente, porque gustame cos meus amigos, sobre todo eso con Bañuz, con Quique. E despois esta especial que dicía, bueno, teño unha de Rubén Díez do Ceuta, Hostia. tamén, que xogou no Ahora Depor. vai po Zaragoza. Sí. Esta igual é a máis graciosa, ou a que máis partido Cultural Leonesa Zaragoza. 0-0. Buah. Partido Andrada. complicado e acaba el partido e viene Andrada. Non che Claro, fixe me nada, din, ¿no? me din Luis, ¿puedes cambiarme la camiseta? Claro, yo, Andrada, trayectoria brutal, selección argentina, Xogou a final a Libertadores do de Bernabéu. A velada do ano. Eu primeiro no, primeiro ano en segunda meu, e claro, sorpréndeme que veña un xogo. Bueno, eu encantado, cambiei a camiseta. E claro, 2 meses despois fai o que fai e digo, pues mira, eu teño a camiseta de Andrada na casa. Tipazo. Claro, a mí me sorprendeu moito ese día, porque tiven 4 palabras con él, pero parecía unha persoa moi tranquila. Sí. Cruzou Eu creo que se foi o cable, Sí. porque ten pinta de ser bastante buen tipo. Y tiene trayectoria y cabeza como para, ¿no? Claro, Sí, claro, exacto. sobre todo É eso, por que eso. a trayectoria Claro, que ten a tal que te sorprende. Sí, bueno, eso. Bueno, boa anécdota. por último, xa daqui a 10 ou 15 anos vista, como queres que te lembre o fútbol galego? A ver, primeiro, como persoa, eu creo que considérome un bo compañeiro, non? Que eu creo que é difícil, ou penso que teña un ex compañeiro que teña algo malo de min. Eu intento sempre levarme ben con todo o mundo. Lóxicamente, fútbol tes que competir un posto con outra xente, non? Pero eu considero que, máis que como futbolista, que, bueno, eso cada un ten os seus gustos, e pode gustarlle máis a unha persoa, a outra parecerlle un paquete, non? Pero sobre todo, eu creo que me gustaría que se me recordara como a boa persona. Sí, Como... señor. Unha pregunta, así rápida, Eros, antes de... Dalle. Quen era o máis... Mella está totalmente trastornado, ¿no? En plan... Es especial. É un crack, especial. ¿no? É un crack. Eu levo moi ben con el. Na xira esta de Londres estivemos moito xuntos con Yeremai tamén, así cos Chavales, os chavales chavales. da tal, e teño, bueno, levo moi ben con el. Estos partidos en León falei con el, e eso teño a camiseta e levo moi ben con el. A verdade é que a súa personalidade e a miña, que son diferentes, xuntas, Sí, casaron ben. Sí. Entón é un personaxe monumental, pero Triunfará en primeiro. Ten pinta de ser un tipazo. Sí. O Bode David. Sí, moi boa Un xente. auténtico tipazo. Sí. É de Teo, Eros. É de Teo, efectivamente. Outra cousa, perdón, Eros. Que opinas de... Estás lle quitando o alcume ao que xa foi o mago de Pontedeume no seu día, que era Juan Domínguez. Agora o mago de Pontedeume eres ti, Era o mago de Ponteume, Juan Domínguez tamén. Todo o mundo é o todo o mago mundo é o de mago de Ponteume. A ver, pero como el non xoga, pois é como Xa. non é que non o quitei. Heredache. Claro. Sí, un Coñeces grande. a Juan personalmente? Sí. Un grande. Boa xente. A ver, ao final no pobo coñecemos todos, Sí, tamén sí, coñezo a súa o seu círculo de amigos e todo, e Moi boa peña. moi boa xente. Sí. Moi boa xente. Sí, señor. Bueno, o verán xa está aquí e as vacacións, bueno, no teu caso xa levan xa un tempo que está máis cerca de rematar que de comezar. As nosas van comezar e por iso, sen contar esa viaxe a Punta Cana, imos facer a Axencia Chacón. Imos ver actividades de verán e terás que elixir un compañeiro que as faría sen pensalo. Está guai. A xencia Chacón está guai. Chacón Viajes. Chacón viaje. Con viajes. En vez de alcohol, Chalcón, Es que Chalcón, pues, ¿no? sí, Chalcón. Esa, Era esa. Andivo fino Abraham aí. esa foi moi boa. Gran. Chacón viajes. Non vale repetir, ¿no? Por Non si vale acaso repetir. non vale repetir. Uf, Aquí non vale nada, aquí non vale nin furar, No? Comezamos con saltar a cacharela de San Xoán. A fogata, non? A fogata. Buah, esto Antón Escobar, vamos. Pero haz unha voltereta. Pega ya bastante. A bicicleta. Sí, sí. Sí, ahora que volveu A a Kenya. culto. Na Kenya de Nigrán, Ir a un parque de atraccións. Isto diría que Miguel Bañuz cos nenos cando poden ir. A Le Portaventura. pega bastante, sí. Sí. Coller un moreno cangrexo.
Alguén blanquiño, tío. Nunca escoitar esta expresión. Sí, Bueno, cangrexo. Sí, a min pásame. Es que quiero ahorrarme esta porque lo puedo usar en tantas cosas, pero es que Quique Fornos. De feito, non Por sei cousas, sí. Non sei onde irían de luna de miel, pero seguro que xa está cangrexo, Xa non? está, seguro. Pero durante o ano teño, bueno, gustalle moito eso. Pero Quique Fornos é imposible que se queime. Bueno. Perdón. Pero bueno, es que quería ahorrar porque o podo meter en tantas cosas que espero que non veña máis cousas del, pero bueno. Virán. Rutitas polo monte. Rutita polo monte. Rutita polo monte. Pablo Brea, chaval. Pablo Brea. Home, no. Pablo Brea, É que por aí por donde por Santiago, Home. unha rutiña É de que- paseo, pega aí. Casalo, Montío. No, é que Sí, Pablo sí, sí. Brea vivo aquí cando lle preguntamos un hobby andar Sí, polo monte. pega aí bastante. Un par de sí, cans, Aí con un un pau, bastón, sí, tirar millas. Top. Xogador do Estradense, eh? Sí, Sí. renovado. Renovado. Facer o camiño de Santiago. Buah, mira, vou dicir Sergio Otero, que falamos antes del, é que o pillei facendo de casualidade. Sí. Ya está. Así que xa o meto. Do Racing Vilalbés, Sergio. Sí. Tirar ahora mismo para Estados Unidos a ver o Mundial. Buah, si cambio un mundial por NFL, Pumar del tirón. Y bueno, también Pumar, Fernando Pumar. O Sí, Mundial de paso vai ver un partido da NFL. de paso. A que anda Pumaro? Está por Ferrol, de liada. Pumar está, bueno, estiven con el na boda, está de maravilla. Está, Sí. bueno, Está pa retirado xogar, xa, ¿no? está para xogar, bueno, Non se vai xogar terceira, non, tío. non, pero está fino como Claro, ese, como sempre. Sí, como sempre. Non abandonar o chiringuito. Quedar Esa... tapas. Mano Justo. Chiringuiteiro. Mano Justo, sí, le gusta comer y sí. A ver onde vai, mano, eh? Quedar na casa deitado nunha hamaca. Un tío chill. Vale, chill. eu. Sí. Se hai sol e hamaca e tal, eu, sí. Ir a todas as verbenas que haxa a 50 km a redonda. Buah, esta es complicada, Un verbenero, alguén. Le voy a meter caña a ver si ve esto. Juan Martínez. Ex compañero de Somoza, sí. Pode ser, eh? Que vaya a todos os festivales da comunidade. Vai un pouco por Todos mesmo. os festivales Hai do o de país. verbenas e o de festival. Claro. É diferente, O Sí, arquetipo é eu vou diferente. aproveitar a meter caña aquí a ver se me di algo. Miguel Loureiro, que subiu unha foto outro día no Son do Camiño. Tamén pinta de festivalero. Sí. Pero de verbenero Despois de bailar o cabaliño, A min pega máis verbeneiro. Sí, bueno, é esa dualidade, sí. Sí. Se mueve bien aí. Viaxar ao país máis random posible. Que sei, tirar a... A Curazao. O a... Sí, porque ¿Dónde se le va a está? pinza. Onde está Sí, Curazao? se le va a pinza y viaxa a Curazao, ¿no? Pues O a Turkmenistán. O... difícil esto. Curazao. Esto es difícil. Está no Caribe, Estados Unidos. Sí, o... Está no Caribe? Está enfrente de Venezuela, creo. Na costa No sé, venezolana. por locura podría decir, bueno, que oye pega a Chusalva, pégalle. Sí, Chusalva, aquí con Martín. Mítico. Este Pégalle. ano Lugo este ano, chu. Si pégalle, Estivo, sí, porque- ida de olla e Sí. marcho para De sí, feito, esta mañá oficializou Lugo Rayo- Renovación? a marcha. Rayo Majadahonda. A Rayo Majadahonda. Majadahonda. En primeira que ascendeu o E Rayo. Aura, con esas trenzas. Con- Sí, Sí. Con Dani Vidal. O 10 do Lugo. sí, pues Con le pega. Dani Vidal. Dani Vidal sigue no Rayo Majadahonda? Non. Estaba. Eu creo que xa non. Non o sei. Creo que marcha. E por último, ir a un sitio do hemisferio sur. Porque é inverno. Un tío que lle gusta o frío. Un tío que odio verán. Como, que odio o calor. Mi madre, esta es a máis difícil de todas, sí. ¿Quién odia? Sí, espera. Aunque lle gusta a neve. Ah, no, que igual era más al revés. Es una indirecta eso. Luis, no, Vale, non vale, vayamos por aí, Xa a semana pasada a semana Buah, pasada sí. con Lauti xa hubo. Vou a meterlle certa a Luca Ribeiro. Buah, iba che falar de Lucas Ribeiro antes de acabar a entrevista. Lucas Ribeiro. Boa Que- zurda. Boa zurda, pero faime gracia porque, claro, Brasil, León. Claro, hai diferencia. Entonces lo mandaba un tiempo a la nieve. Ese chaval Ese es bueno, me muy cago bueno. en tal, Sí. ese vai Pero primeira división tamén. eu adestraba en pantalón corto
sudadera térmica tal, e el iba con pantalón largo, guantes, braga, gorro, chubasqueiro, o sea, era todo, todos os complementos. Claro. Sí. Sí, señor. Pois moi bo xogo, Eros. Aí está, porque chega o verán, chega a alegría. E chegan chacón viajes. Este verán vai ser tan máxico que hasta vai haber wrestling en Sarria, así que todo ben. Espectacular. Veremos de competir. No, pero estaremos aí apoyando a Starboy Nando López. Moi ben. Pois agora, Luís, xa para ir rematando, preguntas clásicas. A primeira, animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, nunha habitación pechada e sin armas. Esta non a tiñamos a última vez que falamos, No. Mi madre, se eu non mato ninguna Xa. ninguna Ti pensas mosca. que é unha situación límite de que te ves aí É unha de situación vida ou morte? límite, Tío, teño que matar a un, pues, que sei, unha cabra, un Que non é fácil, pero o difícil, máximo. Unha cabra, cuidado, Non é fácil, Che non é mete un viaxe. Sí, que sí. sei, Pensei no xe duchándome, tío. Foi unha cabra, non sei se daría. A ver, a Unha cabra ten o perigo das embestidas, pero sí que é verdad que neste caso eu vexo en Luís unha Habilidade. axilidade canso a cabra, que Claro. cando está, ¿no? difícil casar. Patadón na cabeza. Mal rollo, O matar mítico de, algo. sabes, cando vai por outra parte, así con Contra parede, la ou pared. claro. Tamén. Lo que pasa es que es un pouco triste, ¿no? Solo una cabra, pero es que es, Non me es parece realista. nada, non me parece mal, No, está, No, está, unha cabra, E non é fácil. A mellor filo. No, ya che digo, non mato a ver, nin nada. é unha batalla con un certo nivel de Isto estrategia. que contestou, isto Bicho e Antón fixeron Sí, Antón Antón Escobar dixo unha Kenya. O sea, sí, está creíble. totalmente Unha disquiciado. pelea, no, é unha pelea natural, ¿no? Claro, o que pasa que fixo a trampa de decir fora da auga. Ah, bueno, ya, claro. E Bicho, supoño que diría algo pequeniño tamén. Dicho non me acordo, pero sonomo cun can ou algo así. Como todo. Es que eu un can non o mato. A ver, Depende do can. Depende do can. Bueno, sí, vale, si é un chihuahua, pues malo será que non aplaste ou algo. os chihuahuas ten unha mala virgen. O sea, é a primeira persoa que pensa en aplastar o chihuahua e non pegarlle unha patada. Pero por decir algo con máis, Sí. non poso Unha unha cabra. Está ben. Alguén dixo unha cabra. Son Sí, o primeiro. sí, sí, sí. Hai máis Moitas cabras. veces. No, Sí, Moitas veces. Hai Cabras, sí, é un dos que suele aparecer. Cabras, ovellas. Claro, ovella, claro, es que carneiros. son como Hubo quen dixo pacíficas, ¿no? Un boi, creo que eso. E Balotelli, non Sí, pouco. Balotelli, Nunca nos Moi esqueceremos. difícil, non Tamén un creo que lagarto, alguén dixo un un lagarto. Bueno, bois, Bueno, xabalíns. non es mala, un mono Claro, sí. tamaño medio, Claro, é como claro. é como Pero Face to face. aí entramos no debate de cal, sobre todo, claro, dimensión. Non, sí, a ver, un gorila é un tal que- imposible. que- Eran algo pequeniño. Agullo que digo. A Guido xa que collíamos así. Ata que Bueno, Agulló pode darlle. Agulló pode darlle. Sí, Agulló- Agulló ten forza, sí. Bo Grande, bicho. grande. Pois a cabra, eu creo que está ben. Sí, bon, Ben. bon. Ah, A cabrón. ovella, sí. Hai algún equipo, Luís, polo que nunca ficharías? Polo que sexa. No, eu creo que non. Rivaldo. Non teño rivalidades. O rival do eu. Pola Ponfe, se te chama Ponfe, mañá. No, é que é fútbol, eu creo que Sí. nunca se sabe. Non creo que non teño rivales. Eu son bastante pacífico, non vexo eso. Perfecto. No, eu non sei. A ver, eu por vacilar aquí que digo, ya sempre que as Pontes é o rival de Eume, porque está Sí, está ahora está feo, mellor o Eume. Ahora mesmo Ah. sí. Claro, Sí, fallanos igual ríase de min, pero ahora métolle caña sí, sempre. Pobres Pontes. Que en verano Unhas Pontes e Eume. Xa falamos, Claro. Sí, sí. De adestradores. No, de xogadores. Un último derbi. Sí, The pensaba Last retirarte. Dance. Un último viaje. Mi último pelotazo en la nuca me lo va a dar Quique y nos retiramos los dos. Estaría chulo eso, joder. Molaba un último baile. Estaría ben. Gustaría che volver algún día a terceira ou algo así, ou un A ver, cuarto. eu creo que a miña, non sei, falo agora porque faltan 10 anos ou máis, pero eu vexome máis rematando eso cos meus amigos, non facendo segunda ref, terceira ref, non sei Xa. onde vou estar, igual Xa. estou en segunda ref en Xa. 4 anos, non sei. Non vai Pero pasar, Luis, non vai pasar. pero eu creo que prefiro pasar directamente a retirarme entre comillas, pois pues, no equipo do meu pobo cos meus amigos que ir indo por aí Sí, por como por todas Cazorla no partes. Oviedo, non? Eso é algo grande, Ou ¿no? agora Canales no Racing. Sí, tamén. Bueno, canales, cuidado. Sí. E a última? E a última, que serías se non foras futbolista? Se non estaría relacionado co fútbol, non me gusta moito eso de adestrador e tal. Eu, bueno, estou estudando ahora mesmo marketing, investigación de mercados, a carreira. Eu creo que sería algo por aí. Imagino que como
con moita xente, non? Nunha oficina ou nunha empresa e algo así. Algo de Sí, eventos, algo algo. normal, sí. Entre Non Londres vexo- e entre Londres Holanda, sí, como sí, te irmán. por aí, máis ou menos. Pero non, eso, non creo que non me imagino metido no mundo do fútbol se non é xogando. Non. O sea, cando te retires, non te has pensado... En principio non me gusta ese mundo, non me gusta. Non me gusta moito. Sí, señor. Es duro. Sí, sí. Prefiro xogar e non mandar a ninguén que faga cousas. Sí, señor. Pois ata aquí, non? Eu creo que é o momento de darche este regaliño dos nosos patrocinadores. Cambiamos un por outro. Correcto, Ahí de está. Gin Sports. Moitas gracias. Ábreo se queres para ver o que é. Supoño que o intudes. Que será? Nada, aí para ti, Luis, para que o leves a Valladolid ou a Oviedo ou a Está chula. Isto, onde quere que vayas. moitas gracias. Ou podelo levar, Mola. se empezas a pretemporada co Depor, podelo levar, palí. Podo levar. Sí. Vale, perfecto. Para ir publicidade. Sí, claro, claro. Por aí. E nada, de verdad foi un gusto terte aquí. A mí de verdad fíxome especial ilusión porque seguimos Sí. tendo o primeiro día non vale furar. Sí. Tivemos aquela conversa hai 5 anos, ver como vas crecendo é increíble e Esperemos que dentro de outro tanto pues, teñamos outra outra. entrevista, pero xa en primeira, En primeira. no máis top, competición europea, cosas Sí, así. eu espero que estés aquí en 5 anos e xa para falar de eso, das aventuras por Europa e en primeira e todo que sexa triunfar, Ojalá. Luis. Sí. Moitas gracias a vos e eso. Igual que fai 5 anos, pois outros 5 e encantado de estar aquí con vos. É un Maravilla. gusto. Sí, señor. Pois despedimos o vídeo, despedimos a tempada no podcast, creo. Despedimos a 25-26, unha tempada que eu creo que foi fermosa no deportivo, no, Sí. no fútbol galego Deportivo. tamén. No Depor, no Celta, que foi fermosa. Boa temporada para o fútbol galego en xeral. Sí, sí. Sí. E para nós en consecuencia tamén, así que Sí. gracias a xente por estar aí. Sí, Importante. moitas grazas por todo o apoio. É que Aquí seguiremos, non? vamos seguir no verán, ¿no? E onde nos poderán ver no verán poñendo cousas todo. Pois nas nosas redes sociais, seguíndonos Luis está flipando. Non sei por onde iban os tiros. Hypear, seguir. Sí, darlle a hype, seguir, suscribirse en YouTube, seguirnos en todas as redes sociais e moi atentos durante o verán que se veñen moitas cousiñas moi chulas. Sí, señor. É Gracias, o Eros. ano que ven, É o ano que ven. Importante. Correcto. Seguiremos aquí, non? Como Sí. sempre. Falando do fútbol. Que máis? Nos gusta.